primeiro punto do orden do día, aprobación do borrador da acta anterior, acta do 8 de marzo do 2024. A palabra ao grupo do BNG. En relación á acta, reiteramos o que xa dixemos moitas ocasións, de que reclamamos que se realice videoacta acompañando ao vídeo que xa se toma da sesión e que iso vai evitar diferentes interpretacións a respecto do que pasa, porque se vai incorporar a sesión gravada. Pero, mientras tanto, reiteramos que non vamos a seguir participando na aprobación deste punto. Vale. E ten a palabra Partido Socialista. Respecto a esta acta está mellor que a anterior, pero sí que todas as anteriores. E o que sí podemos apreciar é que hai un sesgo de opinión que se reflicte en que se omiten determinados discursos e outros estáse aí, hai un punto que durante 10 párrafos se reitera a mesma idea, non? Entón sí que hai ese sesgo de opinión. Pero tendo en conta que están moito mellor que as anteriores e aplicando un criterio comparativo, aínda que non está perfecta, vamos a votar a favor. O que é a favor tamén? Vamos a ver, entonces o segundo punto é dar conta de informe de intervención e tesorería de morosidade do cuarto trimestre de 2023. Punto número 3. É a aprobación do convenio de colaboración entre a Axencia Tributaria de Galicia e o Concello de Arrois en materia de recaudación en vía executiva. Propón o Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar o convenio de colaboración entre a Axencia Tributaria de Galicia e o Concello de Arrois en materia de recaudación en vía executiva. En segundo lugar, facultar expresamente ao alcalde para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo do correspondente expediente. En xeral, calquera cuestión que se axude a tramitación de expedientes, neste caso, polo Concello, nos vamos a estar a favor. Entón, o que teñe que ser o alcalde quen decida, xa o deixemos tamén cando se delegou todo no tal, gustaríanos ter coñecemento no pleno das cuestións, porque sabemos tamén como se chegan as actas e documentación do resto de órganos. Entón, para poder estar ao tanto do que pasa no Concello, gustaríanos que pasarán por aquí eses expedientes que se abran, pero en todo caso vamos a votar a favor. Tengo a palabra por dos. Sí, bueno, vamos un poquinho na línea do BNG, tampouco non ten moita chicha aquí que falar, porque ao final é un convenio tipo, é unha renovación dun convenio que se tiñamos afirma en 2019, e nada, vamos votar a favor tamén. Está moi ben eso. No voto a favor. É sempre. Vamos a ver. O punto número 3, que é a aprobación, perdón, o punto número 4, que é a reclamación do orzamento xeral do exercicio 2024 polo grupo PSG-PSOE. Visto que a reclamación presentada non está basada en ningún dos supostos tasados no artigo 170 do texto refundido da Lei de Fazendas Locais, propónse ao Pleno desestimar a reclamación administrativa presentada polo Grupo Socialista e aprobar definitivamente o orzamento, aprobar a plantilla e as bases de execución. Non poda para a portavoz do Goberno. A ver, eu aquí teño varias cuestións. Unhas procedimentales, non? Claro, o que acaba de explicar eu aquí non son unha topa. Aquí o que pon aí 2 puntos, acordos, desestimar a reclamación e segundo, aprobar definitivamente, non? Entendo que, cando menos, deberán separar os 2 puntos, porque eu podo estar a favor dunha cousa e en contra da outra, entón quixera que se pudera votar por separado, porque non implica a estar de acordo ou non
co primeiro punto non implica estar de acordo ou non co segundo punto, pero en todo caso, aparte da cuestión formal ou procedimental, o informe, a pesar de decir que non procede ningún dos casos tasados, entra moito a valorar. Non entendemos, se entende que é unha reclamación por causas tasadas e que este caso non entra dentro das causas tasadas, que se preocupen tanto en diferenciar ou en xustificar que isto non é unha modificación da plantilla, que esa que sigue a RPT é diferente da plantilla, e que a RPT, sí, que non se modificar, terá que ir a pleno, porque iso tamén está aí, o aparece collido no informe, e que non apareza no orzamento non implica que necesariamente se tivera amortizado a praza. En todo caso, se a praza está sin amortizar, non entendo se a intención non é mantela que non se amortice, e se a intención é mantela de que xa futura que non apareza reflectida no orzamento. Entón, quixera eso, constará por unha parte a petición de votación separada dos dous puntos, e tamén, a parte do que lemos aquí, tamén nos gustaría escutar un pouco cal é a decisión política que hai detrás desta decisión. É dicir, xa, como aparece na reclamación que presentou o PSOE, porque senón, polo que ustedes din, non se enteraríamos de nada, a súa intención era externalizada, pero non sabemos se se vai amortizar no futuro ou non, entón tamén nos gustaría ter esa información antes de proceder a votar. Ten a palabra, entonces, Non sei que llevo a decir. Usted, en canto a desestimación, no informe de desestimación non van dicir nada, non van explicar nada, non presentan un informe, Atendo o informe, pode dizer aquí, as cuestións son técnicas, que falamos sempre, non é un tema político noso, realmente. Así está. Nós temos que estar contento, e aquí a interventora lle vai a... Sí, o tema precisamente vai deso. A interventora lle pode decir mantelo non aparece por ser político. O informe feito por intervención, vamos, non é que nos... En base a unha decisión política. Non, a cuestión técnica total. Nos vemos que a xente está contenta, nos non vamos a outra cosa, pero A xente está contenta con que quiten unha praza. Non digo o contrario, non, estamos dicindo que hai un ambiente aquí de traballo, co cual e non se lle pode contestar, llevo a palabra a interventora que lle pode decir. Yo respondo técnicamente. Yo respondo a lo que dije en el informe. Es interpretable y hay sentencias de tribunales, TSJs, Tribunal Supremo y demás. Pero bueno, sí, después de suprimir, crear y modificar y amortizar plazas es decisión política. Acabo de dicir perfectamente. Sí, É interpretable. Eu tamén interpreto a proposta de varios sitios. E vou teres que disculpar neste caso, vou ler para que non se me escape casi nada, porque mirei este informe moi ben. E teño as miñas dúbidas con respecto ao informe, porque tamén é interpretable, que é o meu punto de vista. Vin varias cousas. Con respecto ao texto refundido da Lei Reguladora das Facendas do País, Real Decreto 2/2004, o texto que regulaba a reclamación administrativa de legitimación activa e causas é o artigo 170.2, que non o artigo 174.1a, que é o que aparece aquí, que é o da sección segunda dos créditos e os seus componentes. Entendo que é un erro menor, pero é un pouco significativo de por onde van os tiros, porque creo que non se puxo interese ou que se puxo interese en leválo a un determinado terreno. Prosegue o informe facendo un alegato de diferenciación entre plantilla e RPT, para concluir recoñecendo que no Concello de Rois evidentemente non hai RPT, iso xa o sabemos todos, como repetido moitas veces, e nunca se fixo RPT. Non existe esta ferramenta a día de hoxe no Concello, algo que efectivamente, xa digo, todos sabemos. Por tanto, ainda que o legislador, e disto pongo aquí, non dé unha definición de plantilla, en Rois non existe a posibilidade de confundir plantilla con RPT, porque non existe RPT. É dicir, temos un cuadro de personal que reflexa os postos que hai na plantilla. Estes postos son de funcionario, son de laboral, e tamén reflexa o estado no que se atopa, que pode ser vacante, non vacante, interino, fixo, temporal ou indefinido, tal como se indica no artigo 126 da Lei de Bases de Réxime Local.
Nesta mesma lei, no artigo 22.2, indícase que a aprobación da plantilla, ou no seu caso, a repetir, se non temos, está atribuído ao pleno da corporación, ao pleno, e é indelegable, é dicir, non pode modificar unha plantilla ou os postos dunha plantilla sin a aprobación do pleno. Hai que traerlo ao pleno, por moito que teña maioría absoluta e vai a aprobar en pleno, pero hai que traerlo ao pleno, calquera modificación. E recalco aquí o termo de plantilla, por ser importante resaltar que calquera modificación do cadro do personal da plantilla, pois non temos a repetir, deberá ser aprobado polo pleno da corporación. En canto ao informe técnico con data do 5 de marzo de 2024 que din figura no expediente da proposta de orzamento 2024 do Concello de Rois, entendemos que con isto non justifican aprobar os orzamentos, dado que a modificación do cadro personal da plantilla debe ser proposto, debatido e votado nun punto previo e diferenciado da proposta de orzamentos, que vai un poquinho no sentido do que acaba de decir ahora Begoña para esta proposta que están facendo ahora mismo. Porque, ainda que son puntos relacionados entre sí, tamén están diferenciados. E dicimos que a modificación do cadro personal da plantilla debe ser aprobado previo aos orzamentos e non a inversa tal como propone, precisamente polo que din no seu informe cando afirman que todas as plazas de personal deben ser consignadas no capítulo 1 de gastos de personal a ter o seu reflexo no orzamento municipal, co que están recoñecendo a influencia do cadro de personal da plantilla sobre os orzamentos. Ademais, cando falamos do cadro de personal, falamos de postos de traballo, que non de personas. Falamos dos postos, non das personas. Por iso poden estar vacantes ou non vacantes. Se un posto existe no cadro de personal, debe contar coa consignación económica precisa, ainda que figure como non vacante ou non coberta. Pois se en calquera momento decido cubrir o posto, debemos contar coa consignación económica necesaria para facer frente a ese gasto. En caso de querer cubrir, o que debemos facer é amortizar o posto de traballo. E neste caso ten que ir a pleno. Porque, como digo o artigo 22.2 da lei de base do régimen local, a aprobación do cadro ou modificación da plantilla é competencia do pleno. E é indelegable. Vale, en definitiva, consideramos que non podemos aprobar o orzamento de Rois cando existe un erro moi grave no seu contido que afecta a súa estrutura e tramitación. Un erro relacionado cunha modificación do cadro de personal da plantilla que non segue os procedementos ordenados e regulados pola lei ao noso entender. Así mesmo, ao noso entender, o informe que aquí emite fai unha interpretación da lei co único interese de buscar un motivo para desestimar a reclamación. Sigo unha directriz, pero que nin explica nin justifica debidamente a desestimación. E que aprobar un orzamento nesta situación é responsabilidade da que terán que dar conta as persoas que voten a favor. No noso caso, nos vamos votar en contra da proposta. Bueno, pues o que digo con respecto a eso, que na primeira apreciación, que é un tema que en contesta son os servicios técnicos, se dixen, e aí pon usted e subraya o noso entender, o seu entender, opina eso, e o noso entender, opinamos todo. E nós temos os orzamentos e nada máis. Non responden non diga, que responden os que voten a favor. Estamos falando dos presupuestos, os orzamentos do Concello, e que buscarle reviraturas a isto pues non ten ningún sentido, pero bueno, buscarle reviraturas ao que creen que poden poñer unha pedra a unha roda, pero bueno, nada máis. Eu comprendo que ustedes en Madrid non teñan orzamentos e que divaguen por aí, que non teñan nada, e que se apoyen o que sea, non nunha pedra, sino nunha roda de muiño para tragan o que queiran, non somos así. Vale, co cual non tragamos con nada, ni con rodas de muiño, ni moito menos. Si están acostumbrados a abrir a boca e mañar, tragar o que sea. Non é o noso caso. Nos aquí, vámonos aquí... Recordo que yo estou dicindo, vámonos ver se quen traga, quen non traga. Bueno, nos aquí entendemos que a situación está desestimada. Como xa dixen, é todo interpretable, e cada un pode interpretarlo ao seu modo. Bueno, todo interpretable, pero cando un juez dita sentencia, pues... Volvo a explicarlo agora. Se usted aproba os orzamentos que teñen un fallo, un erro na tramitación, porque unha parte, neste caso a plantilla, non contén unha plaza, cando tiña que haber sido previamente modificada, entón os orzamentos en sí están mal, porque teñen un error. E aparte estamos informando dese error, xa o formamos no seu día, xa metemos unha reclamación para seguir informando. E persisten.
Está no seu dereito. Exacto, teñen o seu dereito a interpretar a súa maneira, porque a nosa, cada un, se lhe explico aquí, cada un terá que ser consecuente co que vote e co que faga. E ustedes tamén. E nós tamén, evidentemente. Bueno, pois nada, nos no noso sentido de que esa resolución non é admitida, nada máis. Non está claro. E a petición de votación separada? De votación separada, pues tampouco lo vexo eu que quere votar separadamente unha cousa. Eu entendo que non ten por que ser igual o sentido de voto nunha cousa e na outra, e en todo caso, eu que vote unha cousa non implica que quera aprobar, senón obliganme a manter o mesmo voto que votaría nos orzamentos tamén a outra cuestión. Non lle obligamos, Si, se me fan votar as votos das xuntas, obliganme. Sí, mira, nós vamos votar que non, todo. Sí, correcto. Pero, é a mellor para que votar unha cousa que si outra que non. Bueno, a proposta a nos non dá igual, estamos unha cousa que outra, non sei se tanto queremos é que as cousas funcionen, tratamos o mellor con o noso concello e simplemente pois meros intereses partidistas non nos fan apartar do camiño. Eso está claro. O noso deber é solucionar os problemas dos veciños e os sentido de responsabilidade. Non, o sentido de responsabilidade é que o concello, que pasa que cada un pois ve o que se ven encima, é normal que trate de poñer unha pedra a ver si realmente. Ahora, vou dicir unha cousa. Sábelo perfectamente. Había un que modifícase a plantilla sin contar co pleno. É capaz de meter a zancadilla. Eu teño que protestar de algún xeito. Eu trataría de non meter a zancadilla ao tren. Eu trataría de non. Bueno, pois... No fútbol a mellor sí, pero trataría de non meter a zancadilla. É que eu non estou metendo a zancadilla. Digo yo usted, que o tren é o Concello de Rois, é as veciñas e os veciños de Rois. Ese é o tren, no que nós temos que manter, e todos representamos os veciños de Rois, todos. Precisamente todos vamos, e o que non é correcto, você baixe do tren e lle metan as zancadillas aos veciños de Rois. Esa é a diferencia. Non baixe do tren para meter a zancadilla, baixe do tren para indicar que hai un problema ou unha avería, pero non baixe do tren para meter a zancadilla. Non lle meta a zancadilla aos veciños, ás veciñas e os veciños. Quen está defendendo aquí que se quitou unha plaza de traballo? Boa viaxe, teria traído os orzamentos en tempo e forma. Bueno, nós traxémonos en tempo e forma de funcionamiento do Concello que funciona. Mira, mire, e tanto está que ustedes apoian a que non ten presupuesto, están aí sempre a recargar. E aí, que xa non é, total, tanto dá, opinen o que opinen, a súa opinión é tanto, como, bueno, home, a súa opinión é tanto, a pena, unha pena que o BNG en Madrid fan esa opinión que teñen, e estén aí, segadamente, vaya, e levantan ali a man e lle dá igual, dá o mismo Galicia, lle dá igual todo. Están sempre na misma, da volta, e vamos, estamos de volta e media. Estamos de volta e media. E están aí todos contentos. Hai que felicitar técnicos. Tan grande, tan grande. Están un pouco así... Están un pouco escocidos un outro, non sei por qué. No, nos aquí estamos encantados de que hayan obtido resultados que tuvieron en Galicia. Si non lle molesta para non estaría aquí. No, pero digo, os orzamentos que nos teñen en Madrid, pero sin embargo están que requeren. E é unha pena, verdad, non os teñe, pero sin embargo ali non ten nada, ali non, ali está, non nos escoita, bueno, porque viña ben escoitamos, son poucos, aparte de ser poucos, fan pouca forza, porque a onde van en Madrid? Pois para ser tan poucos moito lle molestamos. No, tampouco son un. Non sei, dous, ahora, temos unha senadora. Ai, agora, un aquí. Senadora. Bueno, pero xa non ten nada que ver no Congreso. No Congreso non, aún pensei que multiplicaban os pans as veces, pero como a creencia aí é relativa de se multiplicar mal. Que máis dá? Que teña un ou que teña moitos. Ao final, bueno, estamos falando así, a ver, estamos falando por ali. Bueno, pero que está facendo plan. Estamos falando de que o tema dos presupostos, home, dos orzamentos, se prorrogaron, non pasou nada. Bueno, nos aquí podemos facelo, e se podemos ver máis ou menos.
non. Pero ven a colación de Que eso. falamos Si aquí no, moitas que veces dixemos de- ahora, digo, jolín, pois onde os prorroga, entonces que problema hai? Pero se nos aquí, e usted dixo no cando aprobamos os orzamentos a Matiz de cando lle dixemos dos viaxes dos nenos e tal, que se quitaban outras partidas e que tal. Ao final sabemos como funcionan os orzamentos, non? É dicir, fai unha serie de estimación, consignas unha serie de partidas e pode ser facer unha De reasignación. momento di que sabemos, pero bueno. Entonces, ao final tampouco haberá unha ferramenta importante, é unha ferramenta que se debe elaborar correctamente. Que está debatido. Que Ser prorrogado tampouco non creo que vai morrer ninguén. Poñer unha coma distinto de eso para debatir, para votar. Pois poñemos unha coma e vote como usted estima Están dando oportuno. votación diferentes, non que lle poña coma ningún sitio. Bueno, si quere unha Se interpretación. vota do primeiro por un lado, que votemos, e no que votamos en un Usted, votemos. a ver, pues hai que poñer a votación distinta, a ver. Claro, eso é o que estou pedindo. Votación separada dos puntos. Non coma ninguno. Bueno, unha votación separada, ao final a veces a poñer un punto aparte ou unha coma, depende. Ahora están moi separados, están en dos parágrafos diferentes. Sí. E non quero votalos xuntos, quero votalos separados. Pero a proposta é xunta. Pois eu estou pedindo se se pode votar separadamente ou non. Claro, Bueno, se podes quere votar aceptar separadamente. eso, A ver, figuras en acta. Estou pedindo votación por puntos, dija sí ou non. Básicamente. que si, hombre. Pois, pero para tirar No, a no votación. pasa nada. Hombre, que non pasa nada. Poñemos, para decir, a ver, lea aí a separación de poderes. Por punto, non? Claro. No sé, Por la votación é a mesma, van dos puntos. Aquí entendemos que o Votamos en PSK contra de estimación. vota conjuntamente as dúas cousas. O sea, No, votamos por vota separado y no. por separado, pero Perfecto. digamos que a mesma opinión. A mismo voto. O sea, teño que votar, o sea, decir as dúas votacións ao tempo, quere decir. No, a ver, votamos por separado. Nós votamos separado, tú sabes como que... Lo que pasa é que temos o mismo sentido de voto. Claro, o mismo sentido de Pero voto. podrá decir, o normal sería que dixera votación por o punto primeiro, votos. Bueno, Tal, a ver, vamos ou pero que votos. explica aquí o Votación señor por primeiro, secretario. venga. Claro, abstención. Mi madre, esto parece pasapalabra con En contra. Votación punto segundo. En contra. En contra. E usted en contra? Non se contra todos. Nos- Repetir non sei que Pues, hacer. no, a reprobación está rechazada. Bueno, pues vamos ao punto. Entonces, usted que vota a favor ou en contra? Usted que vota a favor ou en contra? Nos... No, vostedes. No, lo rechazamos, desde luego, no estamos, se lle digo, a favor de que esta reclamación non proceda. Vamos a ver. Pasamos entonces ao punto número 5, que é excepción do imposto sobre bens inmobles á Asociación de Veciños da Ribasal. Acórdase conceder a exención do imposto sobre bens inmobles á Asociación de Veciños de Ribasal. Por un inmoble con referencia catastral ou non. Ten a palabra o Beni. Vale, a ver, neste punto, por suposto que estamos a favor, en principio, de favorecer a todas as entidades sen fin do lucro do Concello. Entón, só tiña unha pregunta, porque non aparece na documentación, aparece só que está a titularidade catastral. Entendo que este inmoble tamén está regularizado de forma registral a nome da Asociación de Veciños. Sí. Eso comprobouse no Sí, Concello, sí, non? está, Está todo sí. correctamente. Pasa que teñen que solicitar, en este caso solicitaron, non é cando No, solicitar. xa sei como funciona, se Vale, estou preguntando bueno, eso. si, aparte de constar registralmente Sí. o inmoble a nome da Asociación de Veciños, se tamén estaba Sí. correcta a situación registraria, parecía a nome da asociación. En todo Sí. caso, eso parecenos ben, igual que en outras ocasións temos apoiado as solicitudes de exención de IBI para outras finalidades, neste caso para unha asociación de veciños, pues tamén nos parece correcto. Vamos a votar a favor. Pues mira, gracias. Tengo a palabra o portavoz. Patricia, cedo de Patricia. Nos, igual que o BNG, todo o que sea axudar ao tecido asociativo, estamos a favor, así que, evidentemente, vamos a votar a favor. Bueno, vamos a favor. Bueno, menos mal que se van as cousas, van coordinadas, menos mal. Vamos bastante Hai que ben. ir ao seguidillo. Ahora só vamos a discrepar. Bueno, é normal, é unha discrepante ten que haber. É importante e ir dando para diante.
Entón, pasamos aos asuntos xerais, que é o punto número 6. Proposta con condecoración medalla de bronce Orden Isabel la Católica Doña Almudena Fernández Algodés. Algodés? No. Esta é unha proposta que facemos, que é a sargento de padrón, jefa de destacamento. Vemos que é unha persoa que para nós reúne os requisitos para propoñer esta alta distinción. Ainda se distinguiu fai pouco, polos incendios de incendio grande que houve aquí na zona de Pereira hacia o Faro. Estuvo aí moi presente e creemos que son persoas de unha valía excepcional e que vale a pena apoialas para que o futuro, sendo persoas xóvenes ademais, que teñan a súa vida laboral, a mellor conciliación que poidan entre a súa vida e a ciudadanía, que eu creo que é moi importante cando te encontras con persoas desta singular capacidade, entenden a vida dun xeito, o servicio público, e que vemos que é moi importante que teñamos aquí ao lado, ademais, como jefa de destacamento. Para nós é moi importante dentro do orden, digamos, dos concellos sobre a comarca do Sar, e queremos, por eso traemos aquí, queremos algo importante, que isto prospere e que se lle poida, por lo menos, ir para adiante. Porque lle o apoio de todos os grupos, porque creo que de verdad que paga a pena cando se ten unha persona desta capacidade que pola nosa base, pola nosa idea, que non se lle poida axudar a ir para adiante no seu futuro, que creo que paga a pena que así sea. Pois dame a palabra a portavoz de Lorena. A ver, deixando a parte a seguramente indubidable valía da persoa e indubidablemente a súa segura total dedicación ao seu traballo, e seguramente non podo tampouco discutir para nada o papel fundamental que tivo no caso dos incendios, nin noutros casos que non coñezo, que seguramente será cumprirá perfectamente co seu traballo, que é o seu traballo, por outra parte. Entendemos, ou o Bloque entende, nunha visión antimilitarista da sociedade, que este Concello non deberá propoñer a concesión dunha orde ou dun tal. Se se quería facer algún tipo de homenaxe civil a esta persoa polo seu traballo durante os incendios, eu estaría totalmente de acordo. Pero eu non podo apoiar a condecoración dunha medalla de carácter, non é militar exactamente, pero sí de forzas e corpos de seguridade do Estado. A Garda Civil está asimilada a un corpo militar. Entón, eu eso sí que non podo apoiar. Se o Concello cambia esta proposta por unha homenaxe de carácter civil polos seus traballos e a súa dedicación e a beneficio do Concello, eu estaría completamente de acordo. Pero neste caso non vou a poder apoiar isto, vou me abster, pero é a mañá opinión. Ten a palabra Patricia. Nos, igual que o Miguel, temos aquí varios puntos que queremos tratar, non? Un é o porqué da proposta, non? Que según se deduce do texto e da exposición, falan de unha impecable implicación, trato directo, total escoita da persoa, que estivo a disposición da veciñanza ata que as lapas estiveron controladas, implicación en casos de gran trascendencia social e dotes conciliadores. Entón, a proposta, a medalla de bronce a Isabel la Católica, nos, a verdade, desconocíamos absolutamente que premiaba a medalla, tivemos que ir ao decreto, é o que hai, e entón lemos, no que indica que se premia aqueles comportamentos extraordinarios de carácter civil que redunden en beneficio da nación ou que contribuyan de modo relevante a favorecer as relacións de amizade e cooperación entre a nación española co resto da comunidade internacional. Evidentemente, a segunda parte non é, porque o que aquí se expón non favorece a amizade ca comunidade internacional, e entón quedámonos ca primeira parte que falaríamos de comportamentos extraordinarios que se salen do ordinario. Vale, cales son as funcións da Garda Civil?
Di a Garda Civil que é a seguinte: a misión principal da Garda Civil será garantir a protección dos cidadáns frente a actos delictivos que poidan amenazalos, así mesmo emisión da benemérita a atención e auxilio aos cidadáns mediante a colaboración cos servicios de protección civil, protección da natureza, rescate e axuda en montaña, e calquera outra actuación que leve ao socorro, axuda e protección do cidadán. Polo tanto, hai algunha acción relacionada na proposta que exceda as funcións da Garda Civil? Pregunta retórica. Outra cuestión. Tendo en conta que esta proposta se trae agora a pleno, parece que o detonante foi o lume do 22 de abril. Que non sei se é, non sacámoslo así en conclusión, porque ven agora e non veo en marzo, por exemplo, non? Consideramos que sería un agravio comparativo para todo o persoal que participou no mesmo. Están as brigadas que actúan corpo a corpo co lume, Protección Civil, os palistas que se meteron para facer os cortalumes e, por suposto, os propios compañeiros de Dona Almudena. En base a todos estes datos, consideramos que non se pode propoñer a Dona Almudena Fernández para dita medalla. Pero, se cambian a medalla da Orde de Isabela Católica pola medalla da Orden ao Mérito Civil, que, según o mismo Real Decreto, premia as virtudes cívicas dos funcionarios ao servicio do Estado, entón sí que votaríamos a favor. Bueno, pero cando fala de nación, por exemplo, falamos de aí de nación, ou de eventos extraordinarios, pero nación somos todos. Sí, pero fala de comportamentos extraordinarios, que é un matiz, e extraordinario non é? Extraordinarios. E, pois, a Guardia Civil dice que está, lógicamente, para eso, sí, para facer cargar a norma, as leyes, estar aí. Pero, cando se dan temas extraordinarios, cando unha persona in situ ve as formas, os comportamientos, as virtudes cívicas que están aí sobre todo non solamente nun momento en que un cumpre un traballo, sino que está as 24 horas nun tema de protección da ciudadanía, 24 horas está aí con riesgo da súa vida tamén, que hai moitos elementos, hai máis partes que lógicamente conforman o proceso selectivo. Sí, pero bueno, en este caso nos queremos alientar precisamente que cando chamamos ou intentamos, bueno, poñernos hai un elemento que distorsionador na zona, o que sea, chama, sempre están atentos. É moi importante para nós salvar, o sea, ter unha salvagarda moi cerca daqui. De feito, cando... Cal é a diferencia entre iso? É máis un realmente, incluso... Ou un agente forestal? Non, a rúa non é... Arriscou mismo, ao final están facendo o seu traballo. Non é algo extraordinario. Sí, claro que sí, por favor. Vai nas funcións opostas. É meritorio, non digo que non sexa meritorio. Por eso queremos cambiar o que realmente se corresponde. Os outros, digamos que... Cal é o problema en cambiar a medalla? Un traballo, non quero poñer unha balanza, pero que realmente leva un arma, pode ser objeto dun ataque con outra arma, porque normalmente a mala sorte de cando leva un arma é porque pode atacar ou defenderse con outra arma, non? Porque a xente pode vir cando usa arma e porque algo ten, en cambio que non leva arma, pois é distinto, traballa e fai outras cousas. A arma é algo máis complejo, por riesgo da súa vida en cada acción. En cambio, hai persoas que ao mellor teñen o seu traballo, que sí que é arriesgado, pero solamente o manteñen nese momento do traballo. A outra persona é que cada vez que ten un dilema pode ter ocasionado a súa vida. En cambio, de outra forma, pois, o mellor non se para. Pero o tema da arma é algo máis complejo. Entón, por eso digo que a Guardia Civil, en este caso, esta persona, que aparte que é unha muller, e eu creo que está facendo, que cumple moi importantemente pero eso os non estamos servicios. poñendo en dúbida, Moi fielmente esos servicios. Por eso nos queríamos que se votara a favor todo o mundo. Bueno, pero logo a medalla da Orden ao Mérito Civil non merece... Pero non se corresponde, porque sería un pouco aparte é unha proposta que non debería salir adiante.
non debería sair adiante porque non, según esta exposición, non reúne os requisitos, porque non se está falando de Bueno, pero nada Pero de si pero con reunión salarial, pero si no con vamos- una para outra. En Pero cambio, vamos cada a- vez sí. Vamos a propoñer en E este só le caso. cambiaron o nombre da medalla, que non é donde pon Isabela Católica poñer mérito civil. Bueno, pero tamén vostede pode votar así poñendo isto así. No, no, porque... Pero vamos a ver, si ten que ser así, vamos a votar. Vale, pues Pero, eso é o que pido eu. Que se pide. Pero O que pasa vamos que a votar dixo en contra. que a portavoz do BNG, pues, non, porque é un tema militarizado e non sei que nos vai a defender, non sei o problema, pero bueno, vamos a defender a cruz, tampouco é o caso, creo. Non sei se para que traela. Esperemos que non. Bueno, mellor poñela, a cruz tampouco é mala, que eu son creyente, pero bueno, ten que ver. Sí, pero hai unha cosa de separación do No, Estado, pero bueno, da non sei, Igrexa non sei, e do igual hai que ser a Exército, cruz aquí, que porque sería o que tamén de vez en cando usted non tuvo un ejército, pero eu sí. Sí. Que cando sacaban as balas, non sabe que hai que fazer? Rezar, si sabe. Non creo que vostede fora a ningún tipo de batalla, a ningún guerra, para que rezar non se lle acabaran as Bueno, balas. non, pero din instrucción ali. Sí. Desde logo, fui por artillería, que non retrocedemos normalmente para a infantería para Soma. Pero bueno, porque non houve guerra, se non houve guerra, pero... Eras artillero? Que? Non, non. Artillero eu tuve no Frentino, No frente non, claro. en Madrid, Ah, bueno. ali, nos tempos de Franco, Madre mía. ali se quera estar no frente. Bueno, Odi, non serio. Bueno, a mí gustaba que se apoye. Entón non ten nada- cambian a medalla. Eu creo que o importante aquí é que cando persoas que tratan de, o sea, que realmente nos axudan, son persoas que teñen quizá promoción, penso que incluso persoas que veñen, que pasan por aquí, que chegaron a Coroneles, por exemplo, que sacaron de Padrón, e os que chegan a Coroneles, e outro lado a outras mandos da Guardia Civil, eu creo que é importante cando pasan que teñan como que por os sitios que pasan que deixan unha huella. Eu creo que hai persoas que deixan huella, neste caso esta persona queremos que sí, e para nós sí, neste caso, e por iso se fai esta proposta. E me gustaría que houbera un voto unánime. Pero é que non é a medalla que se corresponde. Bueno, pero isto que é parte pero ao final non está llegando votos a unha cousa non que... importa. Vale, Eu non creo van que cambiar a importa. medalla, non? O nombre. Eu Vai a creo- ser Isabela Católica. Vale, perfecto. Sería Pues ya ideal, está, ¿no? votamos. Vale, pues peña. Venga, Pues, no se encontra. Abstención. Que usted en contra, ustedes en contra. Sí. Acaban de decir antes que si Que fuera si un cambio cambiaba tal, ao nombre sí, da cambia, medalla, que votábamos a Bueno, se favor. lo dixen, que non Porque pode esta, pervertir, ¿no? que non pode pervertir os premios. Bueno, veña. Non se Ah, corresponde. Vamos a favor, Ben. vale, que traemos a proposta e vamos, un enredo non pode ser maior. Bueno, pues vamos a pasar ás mocións, que a primeira moción é sobre a normativa respecto aos galiñeiros de autoconsumo. Ten a palabra aquí con Antonio Pérez. Bueno, pois como xa sabemos, estes días os camiñeiros andan un pouco revoltos e non é porque entra raposo neles, senón por entón, podemos observar que o Goberno Central, o Goberno Nacionalista Galego, engade un tratado moi plural, non? Que é completamente ao Real Decreto 637/2022, o cal foi modificado tamén a finais de 2023, onde se establece que os galiñeiros de autoconsumo deben ser registrados. Este supón que un galiñeiro familiar dedicado ao autoconsumo, repito, autoconsumo, debe registrarse nos registros xerais de explotacións gandeiras. No Partido Popular consideramos que esta medida é unha auténtica adopción, a que a Xunta se presentou preto de 40 alegacións, pero, como xa esperábamos, non foi recollida nin contestada. Unha vez máis, o Goberno do PSOE ganando a Galicia o apoio do Bloque. Atopamos entonces ante unha situación na que o Estado pretende saber cantas galiñas ten, por exemplo, unha persona de 80 anos na súa casa para autoconsumo. Dito isto, o Goberno necesita unha justificación, o que nos creemos que é justificable, e dá uns motivos como que era necesario para cosas como o ecologismo, benestar animal, saúde e incluso para abordar o cambio climático. Isto dixo a esa alcaldesa de Lugo no Parlamento. Sin duda, os expertos non dan crédito co cambio climático que se está producindo desde que se empezaron a registrar os galiñeiros.
preguntos, non considerades que existe unha vida máis efectiva para abordar este asunto, como por exemplo pode ser o que se fai ca polilla na manteca da patata, onde se aplican medidas específicas para áreas geográficas, que é o que se iba a facer en caso de que houvese invitado, non? Que certos concellos ou parroquias teñen que suprimir todas as galiñas. Entón, realmente creemos que é necesario controlar 3 galiñas que ten unha persona na casa, ou que esta medida vai chegar a controlar todas as galiñas que hai. A verdade é que nós non comprendemos, estou sendo a utilizar o apoio do bloque, de convertir o mundo rural galego nun mundo cheo de castellas. Acordamos entón, instar ao Goberno de España a que modifique o Real Decreto 637 do 2021, do 27 de xullo, por lo que se establecen as normas básicas de ordenación das granxas avícolas. A palabra a portavoz do PNG. A ver, acórdase agora cando a lei da que ven isto é do 2021. E agora de repente estamos preocupados polos galineiros. A lei, aparte de outras cuestións como o bienestar animal, o que se preocupaba sobre todo é por controlar os animais en caso de que sea un brote de enfermidades como pode ser a gripe aviar ou onde estábamos saindo de plena pandemia. E o control das zoonosis, como era no caso dos furóns, ou a transmisión a outro tipo de animais, era necesario ter un control dos animais. Pesaron ustedes alegacións a ese Real Decreto, un Real Decreto que a Xunta tamén podría ter recurrido por estar en desacordo con él e porque realmente invade competencias da Xunta e que non se recurriu desde a Xunta, e unha aplicación práctica do Real Decreto que non establece que se que facer un reglamento nin un rexistro. A Xunta podía ter aplicado de outra forma o control. De feito, xa se estaba facendo en certa medida nas propias tendas agrarias e avícolas, onde se levaba un rexistro das persoas a quen se lle vendía e do número de animais que se vendía. E vostedes, en lugar de tirar por esa vía, que non supuxera un maior peso ou unha maior complicación burocrática para as persoas, optaron por obligalas a facer un rexistro. Un rexistro que, por outra parte, xa vai meses alá e xa está feito. Xa se olvidou os galiñeiros. Os maior parte das entidades xa estén legalizados, foi unha cuestión de bromas, pero ahora xa está feito. E non hai tampouco, non supuxo ningún tipo, non se veu o mundo abaixo, ou non? Vale, entón... Coches porta por porta, que tal? Eu a xente que coñeco que ten galiñas na casa xa se dou de alta na extensión agraria. Eu dei de alta un pouco Ou non? Por medo. Medo non iba a haber ningún, o pasa que non era medo, era que senón non se vendían as galiñas. No. Claro, ibas á tenda e decías, este é o rexistro, non, pois tens que facelo, bueno, iban facelo, castabanse un pouco nos santos de arriba polo camiño, iban facelo e volvían. En todo caso, a culpa de ter que ter un rexistro non depende do reglamento, nin depende da lei, depende da Xunta. A Xunta foi... Non depende da lei. Que é a lei, non? Que é a lei? Que é o boletín oficial do Estado? Non, na lei, o que di é que non quedan exentos. Que non reculamos todo como lei electoral para ir ali e ter que... Estamos falando de galiñas, estamos falando de berberechos. De que estamos? De berberechos non. Estamos falando da dictadura que padecemos. O seu apoio tamén. Ese é o que estamos a falar. Optar por obligar. Pero quen obliga? O Estado? Que nos obliga? Como dices, que non recurren ou non fan? Que nos van a decir o mismo? Sempre o mismo. A mesma hipocresía que teñen ustedes. O apoio non apoio. Así están onde están. Non extraña. Home, por favor, home, que recurso que me... Di que tiña que recurrir. O sea, que eu aquí teño un problema. Ya de que usted recurre para que? Para que me den o que? A que me quedo para usted? Hai un desleixo por parte da Xunta nas súas funcións. Bueno, home, que funcións de que? Quen é o que dicta a lei? Dictatorialmente dicta unha lei. Dictatorialmente contra o rural. Claro. Ustedes son os que dictan eso. Non ustedes, normalmente, son aquí, pero son cómplices. Vale, son cómplices. Sí, cómplices. Toño ben claro, poña aí ben claro, porque vai ser que soy. Así de claro. O rural é máis importante, non ustedes que están ali na capital dirigindo maniobras. No, non estamos no rural, pegados aquí na terra. Sabemos o que hai. Non me importa, no, aquí estamos aquí en un grupo, non se preocupe. Non me pone nervioso. Defendo o rural, defendo a nosos vecinos. Así de claro, como hai que ser. Contundente, que eso, andar aquí, ven aquí o pobre xente, as galiñas.
Esa porque non, bueno, porque quere huevina na tortilla, nós queremos ovos e patacas aquí. Ele di que só ten pementos tamén. Non poñen ovos. Voche Exactamente. facer unha pregunta. Por que eu, como para autoconsumo, se quere cortar un carballo, a miña propiedade ao monte teño que ter un permiso de corta? É o mismo. Ou é moi diferente? É moi diferente. Por que é moi Porque, diferente? bueno, porque você ten un carballo, pode cortarlo para a leña, e simplemente pide unha autorización, lógicamente, que está nunha... Claro, e de repente você dice, no, é que eu bote nos animales, e o mismo... O único que cambia a administración. Que? Non cambia a No, administración. é distinto totalmente, home. No, porque a competencia sobre forestal é da Xunta. Non é... O tema é distinto totalmente, home. Eu estou a favor de que se quite o permiso de corta, non che digo. Pero unha cosa é un permiso de corta para autoconsumo, para ter... Vamos a ver, usted, vamos a ver. pero non te vexo. Pero unha cousa é iso, e E outra cousa é... di dar sulfato, di pasar a caña, di matar o porco. A facer a caña que tamén, vamos a ver, sí... Home, Ahora non o sabes, non? Sí, home, sí. Ah, dijo, va. Pero é un tema de da ciencia tamén. non te das problema, corta, Ramón. Non teño. Non. Acaban por rural. Esta é unha forma máis, é unha puntilla máis hacia o noso vivir singular, que están aí sempre con problemas e poñéndonos trabas. E non estamos de acordo, por iso pedimos que voten a favor desta necesidade. Así de claro. Ustedes verán. A ver, estaba intervindo... A ver. No, por eso. Está en turno de palabra. No, y ahora trasladamos No tenían menos que igual, o turno de palabra ao Partido Socialista, que a ver, que é o que dicta, o sea, vou poñer aquí en claro, dicta. Falta que outra, oye, o de dicta por que será? Non sei, falta un pouco de palabra, ainda que sea, non é que sea dolor, pero a mellor é dor. Ai, Dios, como En gallego é dor, non? Sí, é dor. Ai, mi má, dicta, dor, dicta dolor. Tamén ten moitos edictos. Sí, ui, eso é... Bueno, a ver, ahora está ben, a ver, bueno, está ben. Ahora pasamos ao turno de palabra do Partido Socialista. Vale. Primeiro punto, a vicencia. 29 de xullo do 2021. París ainda non estaba aquí con nós, entón claro, non podía presentar a moción no ano 21 ni no 20, non? Bueno, pero chegou tarde. por qué? Agora lles explico. O porqué do Real Decreto só explicou moi ben o BNG, entón non nos vamos a resarcir aí máis. A estas alturas, maio de 2024, seguramente a maioría dos cariñeiros de autoconsumo xa están todos inscritos, porque a Xunta declarou o 15 de marzo de 2024 que xa estaban inscritos 45.138. Na súa moción puseron 50.000. Tendo en conta que a media houve días de 7.000 inscritos, a data de maio, posiblemente esos 5.000 cariñeiros que faltan xa están. Entón, chega tarde porque o que se pretende ca moción simplemente é lavar a nefasta xestión da Xunta e concretamente da Consellería de Medio Rural. Falou de 40 exactamente alegacións. Nos dubidamos que se presentaran esas alegacións e voulle dicir por qué. Porque noutros asuntos, como por exemplo a apicultura, sí que nos deixou a comunidade autónoma desenvolver a norma. Entón, se esas alegacións houberan existido, pois é raro que non se lles dera, que non tiveran cabida, non? A parte, como tamén dixo o BNG, se esas alegacións non foran adiante, hai outros recursos, porque vai contra unha competencia exclusiva da nosa comunidade autónoma, como é a gandaría. Entón, como invade unha competencia que non é exclusiva, evidentemente non poden tocarla. Entón, por iso creemos que vai absolutamente unha fora de prazo, en todo caso, e dúas fora de todo sentido, non? Si é certo que é un instrumento que consideramos, tamén decimos, que se vai quedar obsoleto co tempo, porque
cando a xente deixe de ter o galiñeiro fijo que non dá de baixa e, por tanto, a futuro ese registro será un registro absolutamente incerto. É dicir, non vai a servir para a finalidade ca que se creou. Pero, se estiveramos no ano 2021, incluso principios de 2022, porque estamos generosos hoxe, poderíamos votar a favor desta moción. Evidentemente, en maio de 2024 non. Porque o que creemos que pretende o Partido Popular de Galicia que está presentando esta moción en todos os concellos, o único, e volvo a reiterar, que vai a facer é lavar as mans á Xunta. E nós non somos Poncio Pilato, así que nós vamos a votar en contra. Bueno, eu non estaba aquí no 2021, pero Correcto. sí que me informo ben, entonces recomendo que vos a revisar a fecha, porque sí que é o 27 de xulio. Se miras no BOE, non é o 29 que dixete. Ah, vale, pois se equivocaríamos igual. Non, pero que xa se non corrixido, entón o 27. Non, pero eu digo porque está... está... Despois na moción pon unha estimación de 50.000. Correcto. Aquí dixetes a marzo, pois vamos 40. Unha estimación. Eu non fixen os cálculos tan estimados como a ti, de 7.000 ao día, non sei, pois se foron 7.000 ao día, estaríamos en 100.000 ou máis, pero bueno. No, quero dicir que houve días de pico de 7.000, sobre todo en marzo. Dixetes medio, pero... Vale, dicen días, houve días, home, todos seis humanos. Como dixo antes o compañero, que todo era interpretable, non? Pois entón, Antonio, quizás que fixo a Xunta cando foi a crise da couza do botón? outra cosiña, non vamos a entrar no debate de pregunta-respuesta, non me gusta moito. Non, cando eu pregunto non che gusta. Non che gusta cando eu pregunto. Respondo, e está, vai, acabas. Pero sabes ou non sabes? Bueno, vou continuar, vale? Despois o que decía Begoña, pues, está moi ben, teñen os teus argumentos, pues, nós consideramos que son inválidos, porque se dixen antes, pero bueno, xa estamos acostumbrados a que presenten o programa, non? Apoiar a PSOE, pero bueno, pasan máis cousas, non? Como a lei para retirar o logo do Lestre, o vosso compañeiro Néstor Rego, pois, sabes o que pasou no... sabes, non? Non lle respondes a pregunta. Que non, é unha pregunta que non ten que nos perder. Pero cando? Que pasou cando? Declinou a debatir, e despois cando apareceu, moito máis tarde, votou en contra, non? E sabes que o que dixo a túa compañeira Ana de Bande era unha absoluta mentira tamén, non? Era unha pregunta que non dixo. Non. Podes facer preguntas retóricas, pero non queres que se respondas. E despois, non fai comento tamén a fiscalización da PAC en Europa, que aquí os compañeros conocen o mellor para nós, que queren flexibilizala, Ana Miranda, que vai... Flexibilizar a PAC, sí, para mellorar o rural. E que beneficia as pequenas explotacións, non solamente as grandes explotacións. Claro que queremos flexibilizar a PAC. Se vos non queredes flexibilizar, xa é cousa cosa. Bueno, eu contoche o caso, non que votou en contra do rural outra vez. Despois Mentira. Non queres, pero... Outra mentira máis. Non pasa nada. Total, non rompe máis. O único que eu quero defender é o ecoloxismo do sofá. Sí, son eu moi ecoloxista de sofá. Cando queres meter farto rico a vida, podes. En todo caso. Estamos de acordo totalmente con nosa votación. Totalmente. Que queren impoñernos... A ver, señor alcalde, o meter 3 euros por o Partido Popular non pode ser. E que me pagan alusión directa, se non pode contestar as tampouco. Non, pode contestar, estou poñendo outro exemplo, home, por favor. Non, pero non pode ser que haxa 4 turnos. Non, 4 turnos non, ten un portavoz e eu tamén podo intervenir. Xa me interrompeu antes, se me contestar agora e contésteme despois e xa me ten que ter outra palabra. Que xa ten, non hai problema. Muller, non se preocupe. En todo caso, o que están vostedes facendo mans libres das súas funcións. A Xunta, se tivera interese real en regular isto de forma que non perjudicara nin o rural, nin os veciños e veciñas de Rois, poderían ter feito. Non o fixeron. E agora botanlle as culpas a Madrid para decir que hai pobriños de nós que nos obrigan a facer isto. Pero eso non cola. Entón, por eso mismo lle van votar en contra. E vostedes, se siguen querendo mesturar este debate coa PAC, cos lobos, co tal e co cambio climático, pois fajan aí toda unha película, poden tamén meter os bots de internet como facía Ana de Bande e o tal, pero non cola toda esa maralla de bulos. Esas son fake news, é o que se lle chama, sabe? Está usted colaborando cas fake news. E usted tamén, con a voto en contra. Mire, te voto a Ana Miranda e despois falamos. Que britis está ben fai usted, Dios mío, cousa rara que nunca lle hice todo eso, ben mal.
Fake news, que maravilla, encanta moi eso. Porque ustedes son de salón, non se lle ven. Dixe ben claro no seu portador, ese salonismo que ten, aí mi madre, Dios me libre que os subían aos altares. Pobre de nós, pobre de nós. Non existía rural, solamente había aquí plantas de 20 pisos, e a mandar. E agora, ai, mi madriña querida, como estamos, mi madre querida. Os pequenos agricultores, hai que axudalos. Hai que axudalos. Dille ben un agricultor aquí. Non obligándose a comprar un injetore para cisternas de 100.000 euros porque contaminan. E estamos en contra disso. No. Temos unha moción presentada reclamando a retirada do requisito de xuros. Sí, escoite a quen ten vacas, muller. Escoita que En ten canto a Jaliña, tampouco non será. Escoite, os que teñen galiña. Vou chegar un detalle. Non será, eu tamén. Escoite, que é o que hai que facer. Ás veces, pois, dime conta que non tens toda a información precisa. Sobre algo que pasou aquí fai tempo, e creo que pasou hasta 3 ocasións, que trouxe unha proposta, ti que falas de que hai que estudar as explotacións, trouxe unha proposta para a exención do IVA ás explotacións agrogandeiras agropecuarias de Rois, e hasta 2 ou 3 ocasións me votou en contra o Partido Popular. Non sei se o sabías. É que non ten eco IVA, eso logo por qué? Pois a normativa de certo, o Concello da Estrada, que tamén está gobernado polo Partido Popular, aprobou a exención de ata o 95% do IBI para explotacións agropecuarias do Concello da Estrada. E nos quixemos aplicar aquí o mismo. E hasta en 2 ocasións ou 3 ocasións que me recordo, pois votaron en contra. Ese é axudar. Ese é axudar. Esa é como a que dixeste da jaliña. É o mismo unha jaliña que che morreu, que che comeu o raposo, que lle pasou calquera cousa, mañá vas, colles outra, sin pendiente, sin nada, non lle fai falta pendiente. O exemplo que puxestes ti que era o mismo co carballo. Un carballo de 50 ou 100 anos, córtalo, mañá non tes outro. Non é o mismo que dixestes ti, é exactamente igual. Non é. Igual, pero desde un punto normativo, e non vas no outro, onde fortaste desde un punto de vista normativa semelhar. E o trámite non é máis complexo. O que? O trámite é burocrático. A ver, cantas vacas teñen ustedes? Pero ten para que va. Eu non teño ningún. Pero que Temos ter alguna. A pequenas explotacións, a pequenas explotacións axúdanse deixando fillos. Sin esa mina aquí, sin esa regularización tan estricta que teñen, que non se pode andar a revisar tanto da pequena. Mira, vou che dicir, cada un ten a súa opinión sobre isto, evidentemente. Pero eu creo que esta moción que vexo aquí é populista de unha básica, era innecesaria. É a verdade todo. É innecesaria, porque non é para comparar sabes que isto vai cambiar algo. Porque chegan tarde, é dicir, explicoulo correctamente, vai cambiar algo isto. É dicir, era de voltas a un bolo que xa está moi cocido. Estamos cambiando, vai se cambiar, non hai maneira de poñer cambiarase. Efectivamente. Cambiarase. Vale. Eu creo que... Bueno, a ver, vamos á votación, que é o que importa. Ustedes... Abstención. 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 Delegada abstención, PSOE en contra y Partido Popular a favor. Vamos a ver. Pasamos entonces á moción para amosar o rexeitamento do pleno ao proxecto de construción dunha macrofactoría de pasta celosa de Altri en Palas de Rei, por parte do Benito. A palabra a portavoz do Benito. Bueno, como xa é tamén sobradamente coñecido, estamos con temas de actualidade, non? Pois eso, hai un proxecto dunha empresa, Altri, en colaboración unha empresa portuguesa que xa intentou implantar este proxecto ali e que foi rexeitado, en colaboración con outra que é Grinalia, que é recordar, que quere instalar un proxecto de, inicialmente era biocel, fibra textil, pero que despois a porcentaxe que se demostrou no proxecto presentado por Altri era maioritariamente pasta de papel, que non fecharía o ciclo na Galiza, sino que elaboraría esa pasta de papel para levála para fora. Só unha parte moi pequena remataría o ciclo productivo na Galiza. Trátase dunha industria que ocuparía moitísimas hectáreas no Concello de Palas de Rei,
pero non se vai ver afectado só o concello no que se vai a instalar, senón directamente toda a comarca da Ulloa, da Actúa, de Terras de Melide, todo eso vai ser un impacto directo pola contaminación do aire e polo uso da auga, porque vai a captar no entorno de Porto de Mouros moitísimos, non se lleva de cabeza, litros de auga, que logo vai a verter máis abaixo, no mesmo cauce, e a unha maior temperatura que a propia do río. Esa auga non só vai quedar aí, senón que vai a vir polo río Ulla abaixo e vai afectar tamén a todos os concellos que están no río Ulla e nas súas marxes, e vai a desembocar na ría da Arousa, afectando directamente ao que é a produción marisqueira, que vai tamén ter non somente polos contaminantes, sino que logo vamos a comer todos, xa se hai que seguir producindo algo de marisco despois de que chegue esa auga á ría. O principal argumento para a instalación desta industria é o número de postos de traballo, algo que se rexeita, dado que non é certo que haxa un volumen maior de postos de traballo frente ao que se van a deixar de producir na zona, porque aí sí que vai afectar tamén ao rural, que vos acabas de decir que hai que defender, que dedes defender o rural, que hai que deixarlo producir, hai que deixar que nesa zona, que efectivamente hai moitísimas granxas e explotacións gandeiras e agrarias, sí, van se ver afectadas directamente, e despois está todo o tema derivado da eucaliptización do país, que vos tamén estaréis moi a favor, porque iso tamén é en beneficio do rural, pero unha política forestal na que pode estar tamén presente o eucalipto, porque non, pero que aposte por unha diversidade de especies e non por un monocultivo de eucalipto, pois sería o máis adecuado a promover pola Xunta. A Xunta toda agora manifestou o seu apoio a este proxecto. Nos consideramos, que reclaman en parte financiamento do Estado, xa tamén nos temos dirixido como BNG ao Estado para reclamar que non se financie con fondos europeos este proxecto, se é que diso depende que non se instale na comarca da Ulloa, e que, en consecuencia, non se vexan afectados nin ao territorio, nin ao medio natural, nin ao medio rural, nin tampouco o medio mariño, porque vai acabar repercutindo tamén na ría da Arousa. E por eso pedimos o voto a favor desta moción. Sabe que normalmente o deberían ter eso a palabra, pero xa como que... No, pero estamos aquí intentando que tenga a palabra como seguindo normalmente o noso protocolo o portavoz do Partido Socialista. Además, me a palabra, que se quedou a palabra. Normalmente, sí. Non hai problema ningún. Que esa é a que precoxera. Sí, non hai ningún problema, eu se quere digo exactamente máis ou menos o mismo que hai, é que aquí houve unha desinformación ou falta de información por parte da Xunta, unha macrofactoría industrial depredadora dos recursos galegos, porque así tamén, como falaba antes, Begoña tamén do rural. Esta factoría vai se dedicar precisamente a producir celulosa solúvel e fibra textil a partir de eucalipto. Non é que eu teña nada en contra do eucalipto, pero sí que é verdad que isto vai significar unha eucaliptización do maiores plantacións de eucalipto en Galicia, e isto xa sabemos as consecuencias que ten, entre elas, cando temos problemas de auga, consumen máis auga que outras especies como poden ser frondosas, e tamén son especies pirófidas, é dicir, que propagan os lumes, e tamén sabemos a larga que temos con ese problema. Para conseguir a produción vai causar unha serie de problemas. Por un lado, vai consumir grandes cantidades de auga, estímase que vai consumir máis de 46 millóns de litros ao día, que iso é máis do que consumen todos os habitantes da provincia de Lugo nun día. Por eso a empresa pide unha solicitud
de concesión de auga por 75 anos. A ver o que pasa nestes 75 anos co cambio climático, se non temos que acabar pidindo papas porque nos quedemos sin auga. Ademais, estamos vertidos dos residuos aos ríos que ven por Ulla, un Ulla que abastece moitas poboacións, entre elas o Barbanza, que termina na ría de Arousa, que falamos de economía, a ría de Arousa ten un potencial económico do que se nutren moitas familias, mariscadoras, pesqueiras, que, bueno, ao final están nos concellos do lado que, pola economía circular, tamén influimos a nós. Un maior consumo eléctrico, xa temos un problema con a electricidade, falan sempre destas factorías que non teñen suministro de kilovatios suficientes, e tamén hai que saber se o aumento de enerxía, o consumo de enerxía, como vai afectar as fogares, unha maior demanda, aumento do precio. Emisións contaminantes atmósferas que din que poden chegar á zona de Santiago, con chuvia ácida e afección sobre a saúde das persoas e das poboacións. Eu non sei como vai afectar eso. Afección sobre o patrimonio cultural, o Camiño de Santiago. Eso que agora, bueno, foi un logro que conseguiuse, está redundando nun beneficio económico para a Galicia, que cada ano crece, e estamos todos contentos por eso, pois isto vai afectar, eu creo que moi negativamente. É unha desvalorización dos terreos das persoas. Os propietarios, ustedes que antes defendían, esa é unha zona fundamentalmente rural, van ter unha perda económica do seu patrimonio, dos seus terreos. Eu, a verdade, que estou bastante... Aparte, está o tema medioambiental, que afecta a rede de natura. Habrá xente que isto non lle importa moito, pero a mí sí que me importa. Porque contén especies protegidas e algunhas que están en extinción. Eso vai na sensibilidade de cada persona, algunhas que lle importa, outras que non lle importa. A mí sí que me importa moito. Porque ao final queremos deixar as que veñen detrás un mundo mellor ou un mundo peor. En definitiva, vamos na orientación que vai o PNG, non é por afinidade, non é por nada similar, porque seamos amigos ou nada. Non, é por sensibilidade e por cariño ao noso territorio. E a Galicia, eu creo que a Galicia non se ten que convertir na mina de ningún outro país, nin debe ser explotado. Os nosos recursos explotamos nós de forma sostenible. Nós non estamos a favor. Non tengo palabra o portavoz. Un momento. Bueno, ALCI é unha iniciativa en España, con máis de 400 millóns de inversión. Vai supoñer 2.500 empleos, entre directos e indirectos, e na fase de construcción vai supoñer 4.000 empleos. Despois, para continuar, quería recordarles que o Bloque votou a favor desta iniciativa que vostede xa, non? É toda esta información no Parlamento, e cando decían que iba a ser del Biocel, unhas dimensións moito menores que situaban na Mariña. Puntualizo. Igual que tamén o PSOE e o PP. Pero cando este proxecto ainda non se coñecía a súa intensidade, nin o que iba a facer realmente, nin onde se iba a implantar. Pero a información está disponible desde o primeiro momento. Mentre non se presentou o proxecto para solicitar e se fixo a exposición pública, non se coñece o proxecto. A ver, son 8.500 páginas que podes ver cando pidas. Pero, bueno, o que non se pode decir é que en campaña estamos a favor, pero despois, unha vez que pasa a campaña, pois, bueno, xa pasou, xa o perdemos, agora votamos en contra, porque para que vamos a votar. Pero, bueno, xa estamos acostumbrados, non? Cando dixaxe de Escamacio Ortega era un explotador, despois pasou a ser un referente mundial, ou cando a Finsa era un exemplo de innovación e sostenibilidade, pero despois era parte da oligarquía maioría de Galicia, pero, bueno, xa estamos acostumbrados, non? Respecto ao que dicíades a nos partidos acerca de os suicidios medioambientais, o cambio climático, etc. Bueno, pues sabedes que na Xunta de Galicia eran os técnicos que van a analizar esta iniciativa e que ver cales impactos ten. Se esos impactos foran tan negativos como comentades, din que vai chegar a Convención de Santiago, claro que din. Tamén din que vai chover mañá o que é só. Eso non sabe ninguén, non? Saben os técnicos, os están aí, e se teñen o seu traballo. Entonces, pues, eles serán os encargados de validar o proxecto, como sempre, as máximas garantías e máximo rigor. Respecto ao Galicia, Galicia ten a suficiente superficie necesaria para atender a necesidades que vai ter. A día de hoxe, estánse cortando en Galicia 7 millóns de metros cúbicos. Dos cales, 3 van ser fora da comunidade, e a só vai precisar 1,2. É dicir, sobranos ainda 2,8.
Respecto ao Camiño de Santiago, o punto máis próximo á fábrica de Alto vai se situar a 3 km. O proxecto vai contar con informe de proyecto da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural para garantizar que cumpre e respecta a legislación vixente en materia de patrimonio. E hasta aquí vamos a ver. Vale. En todo caso, o que, igual que dixemos antes, que unha cousa son os informes técnicos e outra cousa son as decisións políticas, vale? A Xunta que vai ter que tomar unha decisión política pode se basar e pode ter informes técnicos que o avalen ou non, pero así a decisión final non vai, ou polo menos espero que non se fíe só ao que diga un informe técnico, espero que haxa alguén á frente do timón, porque se gobernan os técnicos, entón non temos unha democracia, o que temos é unha burocracia, simplemente. Non é un órgano de dirección. Os técnicos non dirixen a Xunta, nin dirixen a política. Non lle votamos a eles para que dicten normas ou aproben proxectos. Esos é un aval para que informen e aporten coñecementos que os políticos non temos que ter. Pero non podemos fiar só ao que digan os informes, hai que ter vontade política. E eu creo que neste caso a vontade política da Xunta, polo menos polo que tengo manifestado toda agora, non vai na liña aceptada baixo no seu punto de vista, verdad? Bueno, en materia de industria, a Xunta de Galicia vai apoiar calquera iniciativa que haxa deste tipo. É beneficioso para Galicia. Outro día tamén votou en contra de intervir a Alcoa. Están a favor de apoiar a industria, pero cando se trata de poñer medios e mecanismos para manter unha industria que, a pesar do contaminante que é, xa está funcionando na Galiza, aí non nos quería desimplicar. Volvo a dicir, según estabas dicindo, unha empresa por medrar, que temos asesores, pero que toma a última palabra é o CEO da empresa ou a propiedade. Se queres crecer, hai que tomar decisión. Pero non debe ser un crecimiento sostenible. E ir acorde co... Porque senón a larga vai crear pobreza. Ti falaste dos 2.500 empregos directos que se van crear. A mí gustaríame saber cantos se van destruir. Porque eu comentei antes da Ría da Arousa, do marisqueo, da pesca. Tamén falei do Camiño de Santiago. Hai moitos negocios asociados ao Camiño de Santiago. Cantos empregos se van destruir se isto acaba contaminando a Ría da Arousa, destruindo o marisqueo, destruindo a pesca? Se o Camiño de Santiago empeza a decaer porque esas plantas, efectivamente, crean un feísmo, van un detrimento de algo que é moi desenvolvido, e que hai moitas familias que viven do Camiño de Santiago. Por tanto, 2.500 empregos directos a millón son suficientes para un risco tan grande. Pero estalle comentando... Indo a un tema plenamente económico. Estamos comentando por tal, estalle de que non se poden poñer, o sea, os puntos antes. E as cosas hai que facerlas conseguir. Hai uns técnicos que dan informes que están aí e nós tamén temos que, lógicamente, é unha decisión política. E os técnicos están para eso, para informar. Calquer industria que se poña, que cumpla os requisitos medioambientales, como neste caso, é importante que se apoie, e se controle. Nada máis. No 89% dos municipios galegos hai unha industria forestal. No 89%. Isto vai a generar que o valor do propietario, a renta agraria ou forestal, en este caso, que vai ter un propietario, se deixa mellorada por haber máis competencia e porque non teña un nicho solamente de mercado donde a quen vender, que pode ter máis. Entón vai haber mellorada a súa economía. Claro, pois iso é moi importante. Siempre e cando esa industria, calquera, cumpla cos requisitos medioambientales que hai que ter. E para iso temos que facelo. Eu vexo por aí, non é solo, me imagino, mas aquí temos que, hai que mira e non ve. E hai que mira e ve. Eu apelo sempre aos que miran e ven. O que non quere ver non é máis teu o que non quere ver. Triste, non? Efectivamente. Entón, que estamos a falar? Vemos aí parques eólicos en moitos sitios, pegados na carretera, en outros sitios, en outros países moi avanzados. Nós, sin embargo, nos queremos veros no mar, en todos os sitios. Aquí todo é contrario, todo é tal. Cando hai un apagón, resulta que o que nos salva é todo ese proceso. Vamos, jolín,
vamos a manter un blend que dimos en unha mezcla para que... Que quere máis eólicos. Non me quedou claro. Non é que queira máis, estou dicindo que coexisten en outras economías superiores á nosa. Pero teñen que coexistir pero nunha sostenibilidade. Pero coexisten porque teñen informes técnicos e en eso avalan. Esas economías son moi superiores á nosa. Entón, se esas economías son moi superiores, hai quen quere mirar linealmente. Non sei se ustedes, ao mellor sí, porque quen sustentan algún partido, ou ustedes pertenecen, lógicamente, os partidos queren que seamos lineales. Non a nivel de mando, sino a nivel de orden, que é distinto. Mando e orden, algo distinto. E ustedes queren vivir aí nese limbo que teñen que os eólicos non sei que, non sei quanto, pero se me tocan no meu monte me dan os cartos, pero son feliz. Xa vale. É o que conta. É como as plantas nucleares. España cerramos. Sí. Francia para na frontera. E nos compramos a Francia todo juntos. Aquí non se pode, pero Francia vota no Claro, pero aquí nada, en Francia pode gobernar outra, non hai problema ninguén. Pois é como ningún. a Cerceda. Sí, a basura non, pero... pero... Meirama, protestaba todo Dios. Pero a Cerceda sacas Meirama é un pueblo menos que estaba todo Dios na Coruña, porque non hai de onde sacaron eso. Queremos mirar por o pueblo, hai que ter traballo. Non é solo bonito. E generamos basura todos os días. E generamos traballo. Aquí temos que marchar para Santiago para Coruña. Coño, en certa, non creo que sexa certo ese número que dan de empregos, eso para empezar. Pero ainda que foran certos, todo o que vai supoñer de destrucción do ecosistema actual, do ecosistema económico, refírome, porque hai explotacións canteiras, hai xente que vive do turismo, hai xente que está ali asentada, pero que ten outros traballos. Entón, que se instale unha industria ali, non hai problema, pero unha industria que sea sostible. Pero somos técnicos para que digan se é sostible ou non. Como vai ser sostible unha macroplanta? Pero que o di usted, que política? Sí, porque eu din as consecuencias que as Quen alegacións o está aí na moción é sacado do proxecto de Altri. Pero quen o di? Altri! Tío, no seu proxecto, cantos litros de auga vai a arrestar, cantos grados de temperatura vai a expulsar no río, que vai a emitir pola chimenea sulfuro, que mezclado coa chuvia para producir auga chuvia ácida. Eso está no proxecto que xuntou Altri na xunta. Dío a propia empresa. Pero para eso está para corregir todo isto que se lle pode corregir. É que lle vai corregir. Eso é así ou non é? Entón, eu non quero que se instale así na Galiza. Nós sempre apoyamos todo isto en base a que os informes técnicos. Entón, lógicamente, aquí falan dunha ecoplanta. Pois vamos a ver se é unha ecoplanta e a partir de un nivel de incidencias. Hombre, que pensar como é negativo non pode. Sí, eso está de mellor. Eso non nos toca, decir que hai unha ecoplanta xa é o mellor. Sí, claro, é unha ecoplanta. Poche poñer un exemplo respecto a que dixeches do marisco, a ría e todo isto. Sí, eso dixen na ría, non? A mí como vai a manifestacións que houve por o puente que iba a afectar ao marisco non lle afectou nada absolutamente. Polo? Por o puente que iba a afectar ao marisco non lle afectou para nada. E a mina de San Fista como lle afecta? Atendeme, sabes o porqué? San Fista como lle afecta? A mina de San Fista, onde estaba todo cheo de marisco. Salían sacos. Ibas cambiando, salían sacos. Miña nai iba na mina de San Fista para allí. Voche poñer aquí outro exemplo. Miña nai iba ao Berbereche e todo poñía sacos. Cando Berbereche morreu este ano na ría de Noia? Pero por agua. Por agua, exacto. Por qué? Porque cambiou a salinización da agua do mar. Tanta agua que viñeron, porque choveu moitísimo, cambiou a salinidade da agua do mar. Abriu as portas do mar. Cambiou a salinidade da agua do mar. Entón morreu o berberecho. Imagínate que cambiamos a temperatura da agua. Bueno, imagínate que vamos a ver. Si esa agua pasaba... Anda dicindo cosas. Anda dicindo cosas. Eso son tonterías. Porque eso se un técnico di... Son tonterías. Aténdeme, se un técnico di que desa fábrica sale agua a 80 grados, hoxe en día non hai forma de antes de que a agua chegue ao mar de poñer a grados que está ao mar. Non hai forma. O problema é xa nos ríos. É nos ríos. Se a auga nos ríos está... Ainda que sea no río. Ti terás que buscar unha solución, pero non dicir no de raíz. Non.
Claro, sí, está claro, sí. exigir responsabilidades a quenes hai que exigir, que estamos aquí falando. Os técnicos terán que facer o que Claro. teñen que facer para facelo viable. Pero por que non vamos a escoitar de eso? repente, Por que non? no, e non, a mí non me vale. Claro. Eu podo- Cada eu un non respeto quero- a tua opinión tamén. Eu non quero poñer ejemplos vividos na miña vida, porque son cercanos destas discusións. Ahora mismo é todo o contrario. Pero bueno, quero decir, siguen ustedes así e siguen estando onde están. Eso xa se sabe como vai ser, como no da agricultura e ganadería. Que eu xo vin moi destoy. Que contaminan as vacas, que tal, que tumba, que tal, que salen unhas personas á calle, que tal. No, agora xa, todo. Primeiro, ras, despois cambiamos. Eso vai ser igual. Agora en contra, que despois triunfe que vai ben a fábrica. A favor. Que non as erren. Así, se conveña. Bueno, Sí, venga, vamos a votar. A ver, Os problemas que despois non te a favor. Pero hai que poñer unha balanza. A ver, Daño, señor Regueira, a ver, A favor. usted a favor da moción, e nós en contra. Vale, pero todos os apuntes están recollidos, non, señor secretario? Moi importantemente eso. Sobre todo de que genera valor añadido, que o 89% de los municipios de Galicia teñen un industria forestal, que é algo moi importante. Que fija a población. Sí. É que hai que plantar madeira, o que sea, tanto da carballos, castaños, pinos ou eucaliptos. É importante que se plante un monte. Vais a ter que ter unha xunta que fixera unha política Bueno, forestal a caída. Outra subvención, non? Nós estamos a favor de que se plante un monte. É o que aquí me parece a min, me parece a min A que política non plantamos forestal non é dar nada. solucións, é deseñar que se planta onde e que condicións. Vamos a Ahora ver. mismo Non é dar unha subvención para Ahora mismo plantar. dar subvención a todo. O da xunta? Todo. Ah, o sea, a porque sei o bo, que dan Pero subvencións. o de arriba é máis A ver, que está por baixo. señor Cordón, aquí estamos, creo que neste caso, aquí tamén, non digo Da que igual, se non, digo que non, creo que todos, ustedes tamén, temos unha economía forestal, porque todos temos tixeras aquí, claro. Quero non que fon... Hai que facer a concentración. Pero bueno, que quero dicir que todos temos Hai que e todos necesitamos non hai maneira de gestionar. a que venderlle pois a madeira, non? Existe o que vende a madeira, pois a madeira que é unha economía circular, non chamo, bueno, e para diante, pois isto tal, temos industras cerca, e ao final, se eu teño algo, eu non podo vendelo, ou o que vendo é unha miseria, pois é unha pena, pois é importante, pero que agora, que hai que exigir a nivel bioeconomía ou exigirle que funcione. Eso sí, pero para eso se está. Iso é o importante da política, que pode regular eso. O sea, exíjaselle, claro que sí, non decille unha veiga aberta que mancha que Hombre, ustedes son non los é deja aberta. Aquí o caño é moi escueto, hai que entrar por aquí, a economía é de Vale, veña, bueno, vamos a pasar ao capítulo de robos e preguntas. A ver, o BNG. Vale. Robos. Sí. Teño que pasar por rojos, segundos que as preguntas, que xa me sido Bueno, pues muy bien, a ver, usted sempre quere cambiar o orden. Veña, preguntas. Que acaban ustedes de decir É que normalmente son robos e preguntas, pero usted quere, en vez de conta de pérdidas e ganancias, quere ganancias e pérdidas. Oi, a veces é mellor escoitar as perdas, non as ganancias. Porque se escoitas as ganancias e por veñen as perdas, son mismos superiores. A ver, usted quere a pregunta? Pois preguntas. Pero total, cuando as decides, despois vai usted contestar como lle dé a gana. No, eu contesto como eu Déxeme digo. empezar, a ver, ustedes ya antes, había xente que vía, ou miraba e non vía, ou non quería ver, non? É digo mismo. Vale. A ver, Pois, resulta que estes días, tamén, nos últimos meses, hai aí unha explosión de valados, de rehabilitación de valados. Entonces, claro, a nosa pregunta é, e non vou a dar nomes, porque a miña loita non é contra o veciño ou veciña que fixo o muro ou reparou o tal e se ten ou non ten permiso, eu o que quero saber é se o Concello fixa os seus deberes, é dicir, se concedeu a licencia previamente e se non concedeu a licencia se foi a inspeccionar. Eu normalmente vou decir as aldeas, salvo unha que logo me vou a espallar un pouco máis, que hai na aldea de Contimunde hai unha, na Cubela hai outra e no de Vilariño hai outro.
Todos son gatos. Vale, eu quero saber se teñen permiso. Se non teñen permiso, eu quero saber se teñen permiso ou non. En Condemundo é unha obra, non é un valado, na Cubela é un valado, en Vilariño é un valado, e este, en concreto, que me parece, vou a decir que na aldea de Barro, que vou facer especial fincapé, porque, según nos chegou, está o facendo o Concello. Entón, quero saber se é certo que é o Concello que me está facendo ese muro, e se está facendo o Concello en base a que é que está facendo ese valado privado. Se houve algún tipo de permuta, un retranqueo ou tal. Porque estes que tivemos as actas, o mellor, desde fai algo máis de tempo, nada de máis a miralas, pero as hipotecas son 6 meses, non? Entón, quería eso, saber en que situación están iso e se contan coa licencia e se non contan coa licencia, se inspeccionou. No tema de Contimundo non sei que se refiere. Hai unhas obras de unha empresa, vamos a decir así, próximas ao río. Próximas ao río, tú sabes para eso, non? Como? Unhas obras dunha empresa próximas ao río. Sí, claro que... Ah, xa sei, xa sei. Non sei exactamente, non sei. Non ten permiso, non? Que non o sei. Non sei. A Cubela, en que zona? Non sei, hai permiso? Na Cubela, antes de entrar xusto en Nebojo. Indo pola pista da Cubela, antes de entrar en Nebojo. Ten licencia esa? Ten licencia? Non sei, porque me chamaron, non digo por outra cosa que eu tampouco me dou conta disso exactamente. Pero creo que se llama a izquierda ten licencia. Indo para lá, non izquierda, sí. Sí, ali ten. Sei porque me chamou unha propietaria, me miraron, entón eu enterei de ben, vamos, por supuesto me entero tamén da outra. De Vilariño tamén ten licencia. Se é que se refiere un muro, tamén ten licencia. E de Barro sí tamén que hai un retranqueo. Un retranqueo que se... Pero o retranqueo foi de 20 centímetros. Non, en caso chega máis de 2 metros. Si, en caso sí. Bueno, onde vas te controlar? Vamos a ver, non vamos a poner aquí das medidas das troicas, pero... Non, chega máis de 2 metros, sí. Porque lle tens que botar a cementería. Sí, bueno, chega máis de 2 metros, chega un acordo con eles porque realmente non se pasaba. Era moi xusto, agora por que nos pasa. Un acordo por escrito? Non, nos acordos sí, facemos Que todo isto consta nas actas da Xunta de Goberno. Todo isto aparece reflectido nas actas da Xunta de Goberno. Si, nos eso facémolo para que chegamos a un acordo cos propietarios Este acordo de Barro... Pero pasa pola Xunta de Goberno, pasou todo isto pola Xunta de Goberno, estas licencias que acabamos de decir. E o de Barro pasou pola Xunta de Goberno. Digo que non o puiden comprobar porque me chegaron esta semana, entón non las puiden mirar, pero... Non, chegamos a un acordo e facémolo como o Concello... Non hai acordo formal. Claro, o Concello chega a un acordo co propietario e facemos... Pero a justificación dese gasto... Sí, como a maioría é. Pero formalizado. Como se justifica ese gasto, entón, contablemente? Xa que aproveitamos que non está aquí a interventora, se non hai un acordo... Ese gasto, se o facemos con a nosa traballadores, a cuadrilla non ten... O sea, que está sobrando en propiedade privada. Se non hai un acordo de permuta en beneficio público, como mandas a brigada de obras a facer o valo? Pero porque chegamos a un acordo con él, se pero ten que estar formalizado en un documento. Fai, non por el... Que a mí pareceme ben, pero ten que estar formalizado. Pero non facemos, non é da hora, Isto levamos moito tempo en general. Claro, porque champullades co tema da brigada, entón, como vai no salario, tal, pero se pillan a brigada traballando en un valo que é unha propiedade privada, como justificas que é unha obra pública? Non é unha propiedade privada, é unha propiedade xa pública porque pasa a pública. Non, o retranqueo o valo che dos veciños. Precisamente, Ramón, é que ese valo non é pasa a ser público. Non, pero é un interés noso en... Anchear a carretera. Antes de nada, porque outra cosa é que se vexe obligado a ceder. Claro. E outra cosa é que non lo fagamos. Claro, pero o valor non é público, porque ti o fajas, se non aparece reflectivo. Ou acordades así ou non é público. Claro, pero non sobre o que facemos. Entón, a brigada está obrando nun valo privado. Non é... Sí, mentras non pones por escrito do outro xeito está. Bueno, pero non me quería de lo facer por escrito, para cubrir muchas non facémoslo de sempre, cando interesa, que é un estreito, pois damos un ancho. E estamos de acordo, se paga iso, porque é beneficio. Por que motivo? Porque xa a mellor dicha persona, porque chegamos a un convenio con unha persona que nos vamos a plasmar por escrito para que lle quede, porque é unha finca de concentración parcelaria, para que vexa onde chega realmente. E a señora non tiña por que dar nada, é pediño. E viñemos vecinos e dicen, no, que antiguamente fai anos, e tal. Mirei, en o documento de concentración,
está a finca onde está. Eu vou falar na señora e dixo, non, por mí non hai ningún problema, por veñes por aquí. Marcamos e agora eu vou facer co perito, vou facer un documento para que ela no plano de concentración, sí, a modificación, para que lle quede tal, que eu non se debe, pero eu que dixo, pues jolín, danos ese trozo, en beneficio non nos costa nada, además realmente non facemos nada, realmente en este caso non hai muro, en este caso simplemente propiedade, que nos dá, o nos ponamos a que nos deixe, que é público xa. Entón vai ser un documento para que... Que pase o pequeno baliño aí, que creo que xa sei onde dices. No, pero non... Ao final vai acabar a terra arriba do hormigón. Bueno, pero non, realmente, no, pero facémolo con boa non importa. Non sei que se fai con boa intención, pero que se está diciendo que é polo ben de todos, porque ao final pode ser unha denuncia. Non falei de poñer un baliño, dixenlle incluso de poñer un borde para que quede, jolín, porque cuando damos un trozo, que nos dá bastante, tratamos de, oye, unha boa intención, outra cosa é unha maldade, que se pon tercos, non se dá feito nada, porque algún para dar un metro ou medio metro. E tamén eres consciente de que os veciños se denuncian uns a outros. Cando seguimos de peso, hai un montón de denuncias con os veciños a outros. Bueno, pois como se pode denunciar un veciño a outros, a millor, por rencillas, se poden denunciar ao concello. Por eso, se digo Begoña, creo que está ben. No, pero non se formalizar e acudir, pois que se plasma, como este caso, que sigo aparejador, o perito fai neste caso, por exemplo, o que é a concentración, este trozo que nos dá, para que lle quede constancia tanto a nós, porque no sitio público, porque había xente que decía que incluso que esa finca invadía o público. Eu non o creo, porque levan 40 anos, nadie dixo nada de la concentración 50. Jolín, parece que agora é todo un problema. Vou a miralo, mireino, e dixo o tipo, no, pero bueno, medímolo, en medino non. Nese caso estás medindo que o blanqueo. Claro, pero as outras licencias que se concederon, como ti acabas de informar, cando se pide unha licencia para restaurar un muro, non se pide que refranquee tamén? Se é restaurar un muro existente, non. Pero en algúns casos pode lo feito. Sí, pero si realmente, a ver, todo é un pouco... Entón, en base a que tomares unha decisión que ás veces pedir que o vecino refranquee e outras non? Pero unha cousa é pedir e outra cousa obligar, non nos podemos obligar. No, non fai o ar, claro, non ya se licencia. Claro, se pide unha restauración de muros, non o que facemos é decir, se fixera falta, oye, mira, contro, se hagas isto porque non vas... Pero realmente, se é un muro ou ten varias salidas, a ver, e collen vehículos, iso é dicir, se queren facer unha restauración de muro existente, pois é relativo. Por exemplo, temos na carretera da Ponte Nova, hacia Burdil, porque me pideu unha restauración de muro existente, regate de 50 centímetros, e claro, digo, é que se tanqueara, encontras un paso estreito ali de 5 casas ou 6 ou 8, que non se van a tirar nunca no plan xeral, que se pararán 100 anos ou máis. Pois jorín, se fixo 50 ou 60 centímetros, pois xa fixo bastante, e restaurou un muro que tiña. Claro, non lle podo dicir, no, retrasque usted, claro, encontrámonos nun paso estreito ali diante, jorín. O ideal era que todo o mundo, pero son casas, e usted todo trabajar e vas a tirar, ojalá... Pero das conta de que eso queda un pouco de seguridade xurídica e arbitrariedade, porque un veciño non sabe en que casos lle vas a conceder ou non, porque... Non, se é a restauración de Mursete, non jamás a nadie, a ninguna persona que... Non tiña un caso no que si dices que non, se non retraqueaba. Restauración de muro existente? Teña que ser que seguramente, o sea, algo raro, é moi difícil, moi difícil. Non, se me di a min, ainda que non sea aquí a pleno, dígame a min e diga, explico yo como son. Non, porque é costumbre nosa, non é por decirlo. Non lle obligamos a nadie, tanto, non miramos a nada. Non é dicir que non estamos aquí por facendo daño, non. Ao contrario, interesamos en que si se faga. E, oye, mire, si nos deixa nos dá o terreno a todo o mundo, yo decir, e lle melloramos incluso. Por que motivo? Porque nos interesa. En aldeas, jolín, oye, das doble en sitios que como pasou nos Isto, que foi unha cousa increíble que nos deixaran aquel. O do medio. E é difícil de conseguir, porque eso non se pode obligar. Bueno, acabo ca... Eu quedo contento, vamos, quedei contento, efectivamente, que habrá que mirar 1000 cousas, pois quedamos encantados. Que se me queda unha pregunta e un robo, vale? O da pregunta que me queda é o lavadoiro de robo. Xa preguntar aquí e recibir contestación aí do señor concelleiro de que ainda non se fixera, pero que se ia facer. E agora, sin embargo, os veciños comunicáronos que recibiron contestación do concelleiro dicindo que non se pode facer.
pero non sei a que se refiere. O lavadoiro de Bogo, que pedían que se limpara. Pero Nada máis. limpouse No. da izquierda, subindo daqui, indo hacia Socastro, hacia Erbogo, vamos, hacia arriba, non hacia Erbogo, sí, bueno, hacia Erbogo, Cubela, Erbogo e hacia 301. Ese de esquerda limpouse. O sea, pero entendo que ese non é o que lle pediron os vecinos que limparan. No, pediron ese e tamén agora pediron outro, están mirando se a titularidade, non sei que están dando unha volta, eso está vendo, falámonos. Bueno, pero entón, se se está vendo, por que se lle contesta que non se vai facer? E de que eso é imposible facer porque non Pero contestou por escrito. Eso non é comunicado, dixeron que lle contestaran desde o por Concello. escrito no, seguramente. Dice que lle comuniquen que Peño dixo por escrito. Sí, no, pero non vou a decir, por escrito non creo que... Bueno, estamos valorando o concelleiro. Entón, non descartan non, de mirar, efectivamente. Vais a facer a limpeza dese lavadoiro. Pero estás mirando a propiedade, todo eso que se está. Pero no anterior pleno dixeran que se ia facer. Entón, cando dixeron que se ia facer, non estaba mirando. O de limpar, que se iba a facer, o de izquierda. En aquel momento fixen referencia á solicitud de que fixeran os vecinos de limpeza. Esta que se está vendo, que comentamos. Non a outros lavadoiros que poderán estar limpados. Si hai outro que se poida, hai outra, que sí, que temos información de eso para ir adiante. Vale, vamos a mellorar, vale. E o robo, que somente teño un, que é en relación coa praza nos edificios de Urbilde, vale? Non teño certeza de a quen corresponde a titularidade, non sei se foi despois da urbanización. Dos veciños. Entendo que sí, pero ainda así, eu creo que se podía chegar a un tipo de acordo, convenio con eles, porque ali facemos, o Concello fai actividades, como poden ser as actuacións, por exemplo, as últimas que hubo de Chorima, de outros grupos, e as baldosas xa non son para camiñar, é dicir, meter ali unha actuación cando as baldosas están... Quixemos poñer o parque infantil ali. Bueno. E non deixar. Pero eso non quita poner a plaza en condicións. Pero bien, home, pero jolín, tamén poñer o parque infantil onde máis se beneficiaban os veciños. Non quixeron, pero e a propiedade é eso non quita que ahora os castijas non se que dicen. Non estamos falando que facer unha sesión. Non estamos, tiña que facer a cesión ao público, jolín. Sí, sería ideal. Porque, claro, cando se fala de que estamos de acordo, se non estamos dicindo o contrario. Estamos falando de axudar. Pero que non podemos reparar o tellado aos veciños. Pode dicir que nadie, supoñendo que non tuvieran cartos, hai que ir ali, pois hai que reparar. Estamos en iso. Pero é un dinero público, pero hai que axudar. Pero, jolín, estamos tratando de poñer ali parque infantil. Dixeron de poñer arriba. Nos pensamos que era o lugar máis idóneo de poñerlo ali. Porque pensábamos que era un sitio. Porque hai máis denunda, máis vivendas hai. Entendemos o que era, non? Propúxose, tratouse de axudar, que non se... Jolín, entón, que queren? Terase que poñer de acordo entre eles e que nos fagan unha proposta que hoxe presentaron un escrito, tampouco tuve tempo que veo optimal, non sei se era en ese sentido, pero os que tratamos é de botar unha man. O camiño que hai alrededor é de ser privado. A mí tamén non sei que cando vou ali ao tanatorio ver a situación na que está e me din a mí, pero jolín, que cedan e nos procuramos arranxalo porque iso é mal para todos, non é só para eles, é un gasto que teñen eles e dicen que é privado, pero jolín, que cedan ao público. Entón, é sencillo, eu digo sempre, jolín, é unha cousa sencilla, non é dicir, non queremos, ao contrario, querémoslo, porque a min xa digo, dame rave ver as silvas aquelas, paso por ali e dime, porque a xente incluso interpreta que é público, que me dá pena que sea público, digo, que sea público, pois arreglámoslo, porque é unha zona de vivendas, é onde a xente... Por eso o poño como robo, de que o Concello intente negociar con eles para ver de como se pode poñer iso en boas condicións, porque ademais é algo que é beneficio de todos. Sí, pero que 100% de acuerdo, 100%, pero é unha pena, xa digo, de verdad, que me dou pena ter que poñer o parque, que non está mal tampouco, pero, jolín, falino con o tenente alcalde, como Manolo dos Santos, e falámoslo para intentar poñer ali. E me dou moita pena non poder poñer ali. Cantos veciños hai ali? Me dou moita pena, porque é a zona céntrica de Urbilde. Son 4 portales con 4 comunidades. A cada portal ten a súa comunidade. Claro. E onde di en a praza... Lo digo por
molesta moito porque hai filtracións de Para o agua. garaxe. Claro, pero o garaxe Da comunidade, das comunidades. Claro, jolín, eles tamén, pero eu que digo, se ceden unha cousa outra, que digan, oye, mire, interesa tal. Pero deberíades pedir solicitar unha reunión con as comunidades de Pero- vecinos e pero a tratar comunidade- isto. Eu creo que era bo. Pero que, Sí, sí, claro, que los que digan, No, nos pero bueno, estamos a a favor xa de proactividade por ayudar. parte do Concello. claro que eso vai. Sí, hai un Bueno, pero hai Pero propiedade. a propiedade que manda. Claro, A alquiler é outra cousa. non hai problema. Bueno, mira, está falado. Tócame. Sí. Que quede, robos ou preguntas? Eu A ver, aquí Eu dixo falamos dicir. robos e preguntas. Robos e preguntas. Pero bueno, a portavoz do BNG, pues, oye, A mí a tamén. seu juicio. Xa saben que vou sempre ao revés, non é? Bueno, no, ao revés non, home, pero ten paso cambiado, non ten nada que ver. Miren, no ano 2017 fixeron unha obra que era, bueno, probamos unha obra que por aquela era polo POS Plus, que era acondicionamento de interiores de Cornes e picadizo do Xame, por 89.000 euros. Bueno, o que se fixo daquela foi arranxar os interiores, pero parte dos interiores. Entón, é verdad que os interiores de Cornes despois sí que a parte que quedou sin arranxar se arranxou posteriormente, pero de picadizo non se arranxaron. De certo, se ides hasta ali, hai caminos que literalmente son pastos. Hai agua. Entonces, eu creo que xa vai un montón de anos, isto que dímolo varias veces, eu nunca entendín eso, cada un ten as súas opinións, eu creo que cando se arranxa unha aldea se debe arranxar ao completo, despois pasar a outra aldea. Da igual, tomaron esa decisión, pero creo que non se pode crear un... Entenda que os veciños ven os caminos da súa porta arranxada, os outros non, pois crea certa discriminación. Entón, eu que lle vou pedir é que, con maior urxencia, da que sean capaces, pois procedan a arranxar o resto dos caminos dos interiores de picadizo, para beneficio dos veciños, principalmente os afectados, pero de todos, que ao final son espacios públicos. Con respecto a isto, creo que fixera xa unha vez, pero quero reiterar nela, porque creo que é importante, que era, mellor a ti, Pájaro, isto interesa, unha vez solicitamos dotar polo menos os pabellóns polideportivos, os colexios, de desas, de desfibriladores. Eu creo que é algo importante. Digo o pabellón ou o colexio porque están unidos e a mellor un mismo desos se pode utilizar, se a persona encargada, bueno, se existe a posibilidad. Outros espacios públicos como multiuso ou tal sería importante, pero creo que o colexio é primordial porque, bueno, é un aparello que pode salvar unha vida. Son todos importantes, Manuel, son todos importantes. Eu e o Roberto se fixemos unha variación de eso, pero sempre... Sí, eu entendo que é caro, aparte hai que darlle a formación, hai que ter unha persona que se faga responsable, porque hai que mirar os día a día. Mínimo colexio, pero está o colexio, está o pabellón, está o campo de fútbol. Pero eu creo que podría ser compartir, en algúns, por lo menos no de Roy, sí. E un domingo sai un partido no campo de fútbol, pois está pechado. Eu digo, por intentar, sabes, aminorar costes, pero dotalo, pois a mellor, pois que se pode compartir o pabellón ao colexio, pero bueno, o que quero que quede recalcado é o noso interese é solicitar eso, que se faga un esforzo por dotar de desas, porque eu creo que son os aparellos que nun caso dado, como pasara no campo de fútbol de Roy, salvou unha vida. E se salva unha vida, eso xa é moi importante. Xo falamos máis. Sí, pero creo que é importante, por eso quería reiterar nele. Eu quero facer fincapé nesto, porque pasou en varios actos públicos e non é común, ou eu creo que non é nin común nin é necesario. Ora ven os premios da San Isidro, e cando se dan os premios, cando se fai o discurso, cando tal, sempre se fala de que sube a corporación ao palco, pero só sube unha parte da corporación que é o goberno local. Isto só pasa no Concello de Rois, porque outros concellos da nosa área non pasa isto. Por lo menos invítase a subir a toda a corporación. Eu creo que todas as actas que están aquí representan un cachiño de Rois, todas son importantes. Bueno, creo que cando se fala da corporación debería, por lo menos, invitarse a subir a toda a corporación, que se vexa cal é o seu completo. Entón, eu fago un rogo para que esta varilla nos actos públicos, empezando ahora que chegamos premios San Isidro, se invite a subir a toda a corporación. No realmente aquí fan máis concellos, nun episodio. O equipo de goberno, cando entrega ou fai un uso da palabra ou que sea... Eu non pido uso da palabra, pero por lo menos subir o uso da palabra... Como se ven facendo desde tempo inmemorial. De outros gobernos, se fixeron... Eu creo que se debe ver que ao final a corporación nos aquí representa a todos non nos os facemos vecinos. con ningún ánimo, simplemente que cando se entregan ou se fan unha entrega dun premio ou dun tema de unha mención a calquera,
se fai desa maneira, non se fai con ánimo de... A ver, eu non digo en actos menores como pode ser a entrega dos premios a carreira ciclista. Exactamente. Pero eu creo que un acto desa relevancia, se fala da corporación, que se vexa toda a corporación, ainda que non teñamos... Falamos o que é o Concello, que en sí mismo ten unha representación ejecutiva, que son o equipo de goberno e os concelleiros. Pero entón falan de goberno, non falan da corporación. Bueno, que membros da corporación, non sei exactamente como se menciona aí, pero... Falan da corporación. Falan da corporación. E usted entende... Eu tamén cando mando unha nota, pero eu cando mando unha nota de lo que sea, de unha mención ou calquera cousa, desde aquí do Concello, mando en nombre da corporación. Porque me toca a min mandar en nombre da corporación. Pero para eso, Ramón, deberías facer a xunta de portavoces. Porque se non pode falar en nombre da corporación, pode falar en nombre do goberno. E o seu alcalde. Pero e logo a empresa meu non manda en nombre da corporación? No, porque ti non podes utilizar a miña palabra. Eso está a xunta de portavoces. Manda o goberno. Seguramente te diríamos que sea a maior parte das cousas. Sí, seguramente te dixéramos que sí a todo. Pero estás dicindo que estamos todos de acordo e ao mellor tú non sabes se estamos de acordo ou non. Non nos pides a opinión previamente. Logo eu cando falo, por exemplo, o alcalde, que neste caso a miña persona, por decirlo, supoñer, o alcalde, supoñendo que xa calquera cousa, e eu cando falo, e digo que en nombre da corporación, a corporación, eu, por exemplo, estou reflejándome na corporación. O alcalde o alcalde a figura de que representa a corporación da mesa ruína. Mira, Ramón, que tipo o a que representa podes falar en nome do Concello de Rois, porque é o alcalde electo pola maioría dos veciños de Rois, e sin embargo, en nombre da corporación non, porque nos estás privando de emitir a nosa opinión. Eso está a xunta de portavoces. E entón, tú representas o Concello. Representas o Concello como alcalde. Hombre, digo eu. E aí non te consultamos nada dentro das funcións que lle corresponden ao alcalde a tomar a xunta de goberno e non ten que contar tal. Ahora, se falas en nome da corporación, ou é algo que se aproba aquí, ou en xunta de portavoces, ou que damos o visto bo, ou non podes arrogarte a nosa disponibilidade en favor ou en contra dun tema. Bueno, a maioría da corporación, podo poñerlo. Vale, pois do goberno... Non se pode poñer a gran maioría. Non me vou ofender, No, digo, logo como falo. Digo, como facemos? Digo, no, en nombre dunha parte da corporación. Non, a maioría da corporación. En nombre da maioría da corporación. Jolín, é que tampouco é... Aquí estamos falando, creo que é unha cousa que, bueno, está ben. Falo das preguntas, non? O dito, sí. Vale, mire, a primeira pregunta é con respecto ao local de obras do Sisto, da Peruca, que aquí en unha ocasión se lle fixamos a necesidade, a parte de arriba, de mellorar algo as súas infraestructuras, especialmente referímonos á terraza, porque se utiliza, agora que chega o verán, moitas veces, os vecinos utilizan, e é verdad que non conta con medidas de contención, que minoran os riscos, estar ali ás veces pode ser un pouco perigoso. Entonces, a pregunta vai no sentido de se están evaluando a posibilidad de meter alguna medida para a mellora das infraestructuras do local de obras do Sisto, da parte de arriba, especialmente do Sisto, da Peruca. Especialmente non referido á terraza. É pregunta, sí. Sí, non. Querem contestar ou familias todos? Mellora da terraza. Sí. Non que facemos, o que se vai, eu dos veciños, o que é dos veciños, non teño ninguna queixa. Todo o que se fai, o que se propón. O que si teño queixas dos veciños, efectivamente, que invaden o xardín os coches. Que é unha subvención que hubo da Unión Europea, que é un xardín, non un aparcadoiro. Está claro. Hai aparcadoiros cerca. En cambio, sin embargo, hasta tuve queixas algunha vez, súas incluso, dicindo que os coches non salían. Cando non poden aparcar ali, eu é normal que o metan nun barrizal e cando non pode salir o coche. Non me meto, non. E digo a realidad, ese parque é un parque verde e non se pode meter o coche. E hai que meter os sitios porque... Poñer prohibido aparcar. No, pero por que prohibido aparcar? Home, porque se non se sabe. Usted, nada menos de aparcar o coche nada menos Santiago. Eu de que soy xardín. Porque para empezar, cando está o mellor hai un banco, certo, e no medio, ten a 40 metros ten un sitio onde aparcar coches.
a 40 metros. É moi fácil meter o coche ali e decir que non A sabe. ver, se non se pode aparcar, pon un indicador de decir que non se pode aparcar. Pero, Jolín, por que hai que aparcar nun sitio donde, na zona verde, porque é o rural? Porque a xente que non sabe que non pode aparcar ali, vai aparcar ali. Non sabe, En vez de ir, efectivamente, o que ten ali ao lado. Home, por favor, hai que vallarlo logo. Hai que vallarlo. Non, pon unha Eu falo da terraza, xardín, pero da terraza, non teño ninguna queixa dos veciños de que faga falta iso. Ese uso da barandilla, o sea, da terraza, ningún veciño me dicía que usaba. Non sei que non creo que sería importante mellor unha inversión menor. É unha medida de seguridade. É unha medida de seguridade, unha inversión menor. Pero é unha medida de seguridade que quizá hai que falar con os veciños para realmente a utilización. E ti crees que se van a poñer, pero falar con eles, non? Non, xa falamos en o seu día, incluso o seu partido, mas o da señora Begoña, pois decían que non se podía facer o que fixemos ali. Para empezar, que facer a obra que se fixo. Que se fixo? O edificio, no seu día, os outros compañeiros. No, pero decían eso, que ao final logramos facer. O que preguntamos naquel momento era porque o Concello fixo unha obra que é titularidade Isto non de cumpleaños o lunes. O que se preguntou naquela altura non era que non se podía facer, sino en que situación se facía esa obra. En base a que nun terreo veciñal, se terreo iba a ser público despois o terreno. Pero naquela altura foi o que dixemos, non que non se pudera facer a obra, nin que estiveramos en contra de que se puxera a obra. Dixeron que non se podía facer, e fixémolo ali, dixenlle ben claro o seu portavoz no seu día. Usted non estaba, creo. Non dije tanto, porque sí que estaba. Non me sei. Begoña, andaba cerca, non? Andaba cerca. Pero realmente, de verdad, fomos a unha reunión e dixemos que se pode facer, dicían que non, dixemos que sí, porque nos éramos dicindo que había que facer outro tipo de inversión ali no seu día, que non se fixo, e requere, por fin desa discusión, ao final chegamos á conclusión de que se podía incluir, porque decimos que se debeu facer outra obra ali, e esta non, en cambio, realmente sería moi beneficioso. Queríamos nós, bueno, cada un opina da súa maneira. En todo caso, tampouco me dixeron que a porta da terraza tampouco peche. Bueno, estamos dicindo que o mellor a terraza igual para salir é máis complicado, porque pode haber unha terraza, pero... A terraza non pode salir porque non hai... No, porque pode salir, pero bueno, o mellor... É seguridade para é moi fácil, porque non se preocupen de se vai a regular como é debido. Xa verá que sí. Pero non o mellor ten como outra queixa. Seguro que ten como outra queixa. Vamos a regular. Se non quere que aparquen os coches, poñen un sinal de prohibido aparcar. Pero non hai que poñer prohibido aparcar onde realmente vamos a ver. Como se meten os coches al día? No xardín. Por que se meten os coches? Porque non sabe que se é un xardín porque son unha erva alta hasta aquí, que tapa os bancos. Hai un descampado, non hai un xardín. E usted mete un coche en un xardín. Chamas o xardín a iso. Ponle un bordillo. Pois entón... Bueno. Non hai que chegar a iso. A veces soluciona. Hombre, é o que lle digo, que se foi feito con unha subvención. Vale, e plantamos aqueles árboles, porque creemos que é ben feito iso. E non palomar nun barranco, se non tiño para unha vez. Entón, como a mí me gusta facer eso, creemos que foi moi bonito facer aquilo ali. E a min que me veñan a decir que aparcan ali, e pois non sale, meu jónico, meteuse onde non debía. Pero gracias a ese palomar temos auditorio. Que, bueno, o palomar podía estar ali, non palomar. E é unha pena, porque hai que discutir. Pero había xente que non o quería. Para eso nós temos que estamos aquí. Había un partido concretamente que non quería. Para discurrir. E ao final temos un auditorio, temos unha como temos que discurrir a mellor discurrencia, como digo, para discurrir ben, hai que darlle voltas ás cousas, é consensuar, entende, a forma non consensúan, imponen. Esa imposición lévanos a donde está, a unha pena. E aparte somos cómplices. Non hai que impoñer nada, hai que consensuar e lograr chegar a acuerdos, é importante chegar a acuerdos. En impoñer, queren impoñer. Consensuar, intentar chegar a acordos con o resto da corporación, a ver si o... Xa, en eso estamos. Hasta ahora... O ofrecimiento temos. No, pero ten sempre a súa parte. Pero non ve... Claro, e non pasar do mismo. Claro, é moi fácil falar os demais e non aplicar Pero, por favor, señora portavoz, si es tanto no defensivo. Polín, no, porque a ver se acaba o sermón, se pode facer as preguntas que lle faltan o portavoz do PSOE e acabamos co sermón. Que eu non vou a misa porque non son católica e non quero tampouco escutar o seu.
E non crees Dios? Non, Vale. son atea. Bueno, cada un que Ah. le dá a santa. Bueno, Eso, me trae faja mal a ninguén. unha tea... Atea e agnóstica. Sí. Tamén, sí, todo. Ai, bueno, cada un é o que... Sí, pobriño, verdad? No, non digo, non Sí. nadie interprete. Cada un é o que é, eu non digo nada. Nada. Ando falando da tea. Bueno, continúa. No, yo... Verdad? A ver, dígame. É que López se tan cara de sono. A ver, diña que temos que ir. A ver, dígame, que máis? Veña, en 2020 trouxeron un proxecto que foi aprobado con 7 votos a favor, que era para arranxar no lugar de Miñares, no entorno da capela de Miñares, humanizar aquilo. E cando trouxeron eso, o expediente de humanización, que se basaba no tema de emergencias para ensanchar aquilo, en dúas ocasións, quero recordar, falamos de que estaba sin o pertinente informe patrimonial que garantía que non se causaran danos sobre o patrimonio porque é unha zona catalogada. Como ustedes fixeron oídos sordos, acabamos denunciando en patrimonio ao Concello por esta situación e non sei o que pasou, iso que pasou, o caso que dali quitaron as pedras e non se volveu a chorear nunca máis. Entón, a pregunta que quero facer é ben sinxela, é que pensan facer ali, se pensan que pensan xa o expediente xa o dan por pechado e non fan nada, o que era necesario para ensanchar os camións, para pasar os camións de bomberos e todo eso, ahora xa non é necesario. Pero le vino no torno da capela. Sí. Da capela. Da capela de Liñares, de San Vicente Ferrer. Pero había unha permuta e un camino. Sí, unha permuta que permutaron un terreno que non E era. dixemos outras cousas, dixemos que non garantía a propiedade, que non estaban dando a publicidade e que lle faltaba informe patrimonial. Ao final, creo que está cerrado, sí. Como que está fechado? Entón non se fixo a permuta. Aí non se fixo absolutamente nada, colocaron unhas pedras e depois quitaron unhas pedras. No, pero iso é distinto. Unha cousa da permuta é iso. Pero eu falo non é expediente patrimonial, Pero non ten nada que ver eu falo do expediente de obra, é dicir, eu falo da obra, do proxecto de obra. Que pensan facer? É dicir, pensan seguir adiante con ese proxecto, non pensan seguir? Había un proxecto de humanización... Pero é distinto un que outro, eso sí se faría ese expediente. Esa era unha obra que había que facer. Non ten nada que ver a permuta con eso. Estaba unha cousa relacionada ca outra. Estaba vinculado. Estaba moi vinculado. A ver, entón, a permuta está feita. E de feito non se fixo nada. A permuta sí que estaba feita xa. Había un problema, unha denuncia de patrimonio e o patrimonio, lógicamente, eso se resolveu o expediente de patrimonio. Sí, pois na situación anterior. Claro, no que había, non hai problema. Pero nese expediente estaba vinculado a humanización. Bueno, mas justificábase, había unha justificación que se facía a permuta para que pudera pasar unha ambulancia, por exemplo, para ir a coller máis adiante, hai varias casas en Miñares. Que de feito chegaba hasta aí, de aí para allá, e de feito non se pasa, con un coche normal. Pero bueno, se iso non se levou a cabo, non podía ser ninguna subvención. Nadie fala dunha subvención. Non, ninguén fala dunha subvención. Por que eso? Falamos de que o expediente, aquel expediente, se a permuta está feita, ese expediente viña condicionado. É dicir, sí, fais a permuta, fais o cambio, pero fais o cambio con unha finalidade. Vostedes facían eso porque beneficiaba a aldea de Liñares. Porque ao final estaba todo dentro do mesmo expediente. O coche está aparcado ali. É dicir, a casa privada xa ten un coche no acabado. Correcto. Pero agora que sea o seu terreno, perfecto. Pero é que eso faise justificando que beneficiaba a aldea de A pregunta ben Liñares. sinxela, en que situación se atopa? E eso sí que non se fixo, porque eso está peor que antes incluso. Evidentemente non me vai a responder agora porque non sabe. Non sei exactamente. Bueno, pues respóndeme por escrito. Sí. Vale, queda unha última pregunta que é con aquí nós falamos hoxe de moito do lume, das vagas de lumes en Rois, e que as levamos sofrido desde varios anos, porque aí debemos ter un incendiario de AUPA. O que quero preguntarlle, porque cada vez son máis intensos, máis virulentos, máis frecuentes, é que medidas prevén acometer para intentar facer un pouco de frente e evitar esta lago.
Aí. Nos contratamos a cuadrilla de incendios e, desde logo, por parte da Xunta estamos sempre en colaboración con eles. De feito, demostrouse que aquí viñeron uns medios moi importantes, a máis de 180 personas, moitos hidroavións, 25 motobombas, guardia civil, estuvo aí todo o mundo, e logramos apagar un incendio que en outros momentos, outros motivos, seguramente, outra dificultad que habría, podría chegar a vivir. Lográmoslo parar aí con saltos de incendios de hasta de 1 kilómetro. Entón, que pasou? Pois é o que lle digo, en eso estamos. Que é o que temos pensado facer? Pois o que estamos facendo é pedir precisamente auxilio o máis rapidamente posible, que nos podan acudir e na nosa forma. É que o problema vai por aí, Ramón, porque eu no seu día, despois de moito insistir, dixille que tiña que aprobar o plan municipal contra incendios forestales, que debería ir dentro do PEN, do plan de emergencias municipal. E ustedes trouxeron aquí un plan de xestión de biomasa que enmascararon, feito por SEADA, e enmascararon como plan municipal contra incendios forestales, pero que non contempla nada, nin cales son as comunicacións que hai que facer, onde se poden situar os equipos de emergencia, como serán as autoridades e as relacións entre as autoridades e que estén ao fronte destes incendios. Bueno, todo o que debe comprender un plan municipal de emergencias contra incendios forestais. E non fixeron nada, só un plan de xestión de biomasa, que aparte non se está cumplindo, porque eu miro que están as faixas primarias, son as faixas viarias sin desbrozar, están as faixas secundarias sin desbrozar, o único que puxeron é un bando, pero que ustedes non só teñen que poñer un bando, teñen que facer cumplir a lei, é a súa responsabilidade, pero esos son competentes sobre o territorio municipal. Por eso eu lle pregunto que pensan facer, porque se isto sigue así, cando nos damos conta, eses incendios non irá máis, porque chegou, onde parou, porque estamos no mes que estamos, e paraba, porque as brañas están, bueno, arriba de todo, paráramos con a maquinaria pesada, pero o paso da avisteira, todo por aí, sí, parou solo, sí, en moitos sitios parou solo, por qué? Porque as brañas e as leiras ainda tiñan erva verde, e aí paraba. Pero que nadie estamos... Que se chegase no verán, efectivamente, chegar a Ribeira. Estou falando, estou contestando unha pregunta. O que estamos facendo é iso. Pero que non. Estou contestando eso, volvo a insistir no mismo. Estou dicindo que se parou o lume, que é o importante. É que parece... É que o que tomaron a iniciativa foron os equipos de emergencia. Claro, porque non temos outra... Vamos a ver, pero vamos a ver. É que non temos ningún tema. Pero vamos a ver. Que lle estamos a comentar? A ver, o incendio parou ou non se parou? Claro que se parou. Claro, é porque se parou. Porque os equipos de extinción o pararon. Claro. E quen pideu os equipos de extinción? Home, eu chamei no 085. Eu, por exemplo, chamei no 085 porque me chamaron veciños. Chamaron moito. E usted cree que a capacidade de medios insistentemente que veñen simplemente por Espírito Santo ou porque veñen? Eu non sei. Usted non sabe, pero sei o eu. Esa é a diferencia. Non, eu sí que o sei. Eu sí que o sei. Ten conjeturas ao respecto. Non sabe, o que pasa é que ten algún no medio que ao mellor se cree que é Rambo, pero non é Rambo. A diferencia é que hai que traballar ordenadamente. O Rambo, que usted se refiere, tamén o visual. Distingo as lenguas aos Rambos. Na realidad, o que hai en medios que acuden e tal. Depois o outro pode falar aquí como a min do fume que fai. Pero o Rambo está dicindo que está contestando que o mérito de que viñeran eses medios todos aquí é do Concello de Rodes. Non. É mérito da Xunta. Pero nós que temos que facer? Nós temos que poñer os medios e colaborar cas cuadrillas cando nós precisamente por eso necesitamos un plan municipal contra o incendio forestal real, que é o que temos. Cando nós facemos ese esfuerzo de ter cuadrilla aquí en Rois, e como moitos pido axuda a todos os municipios que a teñan, pois é por ese motivo, vale? E por qué? Porque temos que colaborar, porque tamén colaboran con nós, igual que falaba antes da Guardia Civil, e non de equipos militarizados, que nos están dicindo aquí. Nós temos que pedimos auxilio, nós temos policía local, nós temos algo aquí. Vale, entón que estamos, eu teño que pedir auxilio, se agora temos un problema aquí ahora, por calquer xente, persona violenta que pode entrar aquí, usted que disculpe. Tengo un revólver aí. Pero que está dicindo eso? Non é. Pois temos que pedir auxilio a Guardia Civil, que é
Rambo, eu ahora chamo a Meguer. No, Rambo non, algún amigo Rambo, dixen, algún amigo Rambo que sabe que falamos. Bueno, non ten cara de Rambo, pero sí que o conocemos. Pues bueno, hai xente... Aí, anda aí. Algún amigo Rambo, ten? No, aí. Que pasa? Falamos. Foi menos Perdón. Entonces, que pasa? Cagaron ali. Madre mía. Este comentario. De orden público que echamos? Pois a Guardia Civil. Usted non ten Guardia Civil. Pero eu ofrecimoslle terreno, si non estaban en padrón, que viñeran para Rois, a Guardia Civil, que puxeran un cuartel aquí, que nos cedemos o terreno ao cuartel da Guardia Civil. A ver. Conclusións. A pesar de que seguramente o Venegas o pondría, porque é militarizado. Es que hai que pedir auxilio. Si nos poñen unha bandera de Marruecos, a ver que nos vai defender. Defende o bloco de Pero, en fin, en todo caso, unha cosa, as competencias sobre o servicio de extinción de incendios de emerxencia de Galicia, efectivamente, cando usted ten unha brigada municipal e hai un incendio, e se manda ese incendio, tens que poñer inmediatamente ao mando do servicio de incendios, o SPIF. Sabes o que ten competencias o Concello? Porque para iso, para que veña o SPIF, con chamar ao 085, porque ves un lume, e máis. Debería ter colaboración e chamar, que moitas veces non se chama por medo. Pero sí, ten unha cousa competencias o Concello, é o cumplimento da lei de prevención de incendios de Galicia, era o cumplimento da limpeza das faixas de seguridade, especialmente das faixas secundarias, alrededor dos grupos poblacionais, pero tamén das viarias. Sí. E iso aquí en Rois, estáse facendo? Non. Intentamos. Pois, poña máis intento, por favor, poña máis intento, por favor. Estáse facendo. Estáse facendo. Sí, hombre, por favor, se nos está facendo. Que é facelo? Poñer un bando... No, aparte do bando tamén... un día veo unha máquina aí destrozando o camiño. Bueno. Eu pidolle que poña un poquinho máis de interés, que porque non as ves. Estáse facendo, de verdad. Bueno, vamos, veña. No, que eu digo, a contestación por escrito que fagan, digo, agora nesta e todas en xeral, cando un grupo fai unha pregunta no pleno, usted non responde aquí porque non ten a información, entón, si a que responde está respondido. Sí, pero a de Villares non a respondeu. A que si fora por escrito, digamos que eu non fago aquí... No, o que eu saberei que saber contestar. Se a fai en pleno próximo día, eu me enterar. Nos solicitamos contestación por escrito. Se fai por escrito... A que puxo aquí, a que están pedindo por escrito... A de Viñares. A de Viñares. Onde dice expediente permuta lineal, coño por escrito. Claro, pero como unha pregunta que se fai en pleno, con carácter xeral, deberá mandarte copia non solamente a eles, sino tamén a min. E a todos os concelleiros. Porque senón eu non vou entrar a contestación. O grupo mixto. E ao BNG, sí, que é o único que forma parte do grupo mixto. No, pregunto. Se teña algún compañero pasado... No, pero mide de non impala. Si o ves, cuidado. Mide de non impala... Usted mide polo seu, pois a mide polo meu. En todo caso, quisiera copia tamén esa contestación. Eu xa mide polo meu, gracias. Sí, xa, non, mira demais. Polo seu e polos amigos. Pero, hombre, por favor. Pero se non son amigos, non me mira tanto. Non vou a mirar polo meu. Claro. Hombre, por favor. Hai que valorar as cousas. Justamente.